Sí.
Moi boas tardes a todos os membros da corporación, o público presente no salón de plenos e o que nos segue. Imos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de marzo. Punto primeiro, aprobación se procede do borrador da acta da sesión do 4 de novembro de 2024, correspondente ao pleno ordinario de outubro. Unanimidade. Punto seguinte. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía aos seus delegados entre o 19 de febreiro de 2025 e o 18 de marzo de 2025. Punto seguinte. Dar conta da liquidación do orzamento do ano 2024. Para a presentación da liquidación, ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, boas tardes a todas e a todos. Pois, efectivamente, damos conta hoxe aquí de que foi aprobada a liquidación do orzamento xeral do exercicio 2024. O resultado orzamentario é positivo, o que constata fehacientemente que os ingresos obtidos no ano 24 foron suficientes para asumir as obrigas recoñecidas. Cabe destacar que se cumple o obxectivo de estabilidade orzamentaria e se cumple tamén o obxectivo da regra de gasto. Cumplir estes dous obxectivos, a estabilidade orzamentaria e a regla de gasto, é importante e é aval de garantía da saúde financiera nas contas do Concello. Non imos entrar a detalle nas cifras, constan detalladamente nos informes. O máis destacable sí que é que neste exercicio 24 se realizou un gran esforzo para facer e licitar proxectos. Vin na prensa que estiveron vostedes falando de baixa execución do capítulo 6. Pois claro, señores, é que xa estamos dicindo do que se fixo un gran esforzo en facer os proxectos e en blindar a financiación. Na segunda mitade do mandato, tal e como dixemos, é cando se executará todo o licitado e se pagará cos cartos que temos presupuestados para cada partida. Xa sabemos que aos socialistas eso de facer contas e facer presupostos pois lles parece unha pérdida de tempo, non? Como dixo a portavoz de Pedro Sánchez na última ronda de prensa onte, el gobierno no presentará unas cuentas públicas para no perder el tiempo. Bueno, pois ante afirmacións así, o certo é que hasta yo me quedo sin habla. Alguén debería recordarlle a Pedro Sánchez que lle obliga a Constitución a facer presupuestos. De todas formas, aquí estamos no pleno de Ferrol, e en Ferrol sí que facemos contas. Facemos contas, temos presupuestos e hai un goberno estable. E xa saben que a mí me gusta dar datos, porque unha cousa é dar datos e outra facer ruído. E o dato verdadeiro, neste caso, é que vostedes, nos anos 19 e 20, executaron 9 millóns de euros do capítulo 6. E nós, entre o 23 e o 24, executamos 16 millóns do capítulo 6. Así que, como decía Benjamin Franklin, un buen ejemplo es el mejor sermón y quien hace su trabajo nada tiene que temer. Cabe comentar o descenso, que tamén avanzamos neste mismo pleno varias veces. Refírome ao descenso necesario do número de reparos emitidos e anomalías no exercicio económico que atopamos no 2023. Avanzábamos que no 24 conseguiríamos reducir o número de reparos e que reduciríamos tamén o importe destes. E así é, e así foi. No 24 se reduciron un 16% o número de reparos e un 20% o importe de reparos, que quere decir que 7 millóns menos de reparos. Neste 2025 seguiremos regularizando as contas e conseguiremos, por fin, regularizar e normalizar a xestión económica e financiera. Seguirá baixando moito máis, xa digo, neste 25, o número de reparos e o seu importe, posto que xa se reflexarán na práctica
todas as medidas organizativas e de xestión que fomos tomando nestes meses dende o primeiro día. Isto foi o que avanzamos que faríamos e isto é o que estamos facendo, seguindo a nosa folla de ruta, a ruta do proxecto de cidade co que temos comprometido cos veciños e veciñas. Esa é a nosa ruta e ese é o noso compromiso. Estamos chegando, xa digo, a primeira mitade do mandato deste goberno onde tantas pedras nos atopamos no camiño e por fin poderemos empezar a executar os proxectos, as obras e os contratos que fixemos nestes meses traballando contra o reloj. Porque temos un proxecto para estes 4 anos, un proxecto para 2027. E, bueno, se me permiten, máis ambicioso aínda, porque temos a primeira Axenda Urbana de Ferrol, a Axenda Urbana 2030. Ordénase, pois, e xa remato, tal e como establece a normativa, a remisión de copia da liquidación do orzamento do 24 aos órganos competentes, tanto da Administración do Estado como da Comunidade Autónoma. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleira. Polo Grupo de Ferrol en Común, ten a palabra o seu voceiro, señor Suárez. Moitas grazas. Ben, señora Sanjurjo, vostede, dende logo, como tertuliana de 13TV, tería un gran futuro. Todas as súas intervencións comenzan no pleno de Ferrol mencionando a Pedro Sánchez, que é algo que non se entende moito o porqué, pero, bueno, vostede saberá. O certo é verdade, vostede que lle gustan tantos datos, é que no orzamento do que veñen a traer a liquidación, de cada 10 euros que teñen orzamentados para investimentos da cidade, que non se cansan de repetir rolda de prensa tras rolda de prensa, todos os proxectos multimillonarios que van facer nesta cidade, pois de cada 10 euros nin sequera gastan un euro. Quero dicir, ese é o dato que é bastante significativo da súa política propagandística, que aquí parece que un día nos toca o euromillón e o día seguinte a primitiva, con choiva de millóns dende a Xunta de Galicia que van mudar a facena da cidade, pero a realidade é que o que lles debe preocupar, que é mellorar a calidade de vida da xente, deso non hai nada. Creo que unha persoa, un cidade de Ferrol, o que quere é sair dunha vivenda digna, coller un transporte público digno, ir a un traballo digno e ter uns servizos públicos dignos. Nas súas políticas, estes parámetros non teñen cabida, non hai ningunha preocupación por mellorar o transporte público e as concesións do transporte urbano, non hai ningunha preocupación por mellorar barrios degradados como o barrio de San Pablo, que lle vimos insistindo que inclúan como área de rehabilitación e que lles invito a visitar para ver as condicións de vida que teñen que pasar aos seus veciños e veciñas, e non hai ningún plan de emprego máis alá da rutina ordinaria de seguir eses plans integrados de emprego da Xunta, loables, pero onde logo insuficientes de todo punto para garantir que os nosos mozos e mozas podan ter continuidade na nosa cidade e non sufrir esa sangría demográfica endémica que temos na cidade. Creo que, bueno, esta liquidación, un negro sobre blanco que contradí o que vostedes repiten luns tras luns nas xuntas de goberno e nas súas roldas de prensa posteriores, onde Ferrol vai ser a punta de lanza do país, etc., pero que sen gastar os cartos, dende logo, eso o único que revela é a súa incompetencia e o que se ve no día a día vai moito máis alá das portadas dun xornal, senón que o que podemos ver os cidadáns e as cidadás de Ferrol cos nosos propios ollos é que todo sigue igual ou peor e que o que se chama benestar, dende logo, con vostedes non vai chegar. Nada máis, e grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todas e saudar a todas as persoas que hoxe están en este pleno municipal asistindo a estes debates ao respecto de cal é a situación do Concello. E creo que o máis sorprendente deste goberno e que queda reflectido en esta liquidación xa non é a súa mala xestión económica, que, como digo, queda patente en esta liquidación do ano 2024. O máis sorprendente é que vostedes se enorgullecen de facelo mal.
se enorgullecen de facelo mal. Que a liquidación do ano 2024 diga que vostedes non executaron nin o 8% dos investimentos que tiñan previstos, que diga que non executaron nin o 55% do orzamento total e que estamos moi por debaixo dos límites de gasto que impón o Estado, para vostedes é bo. E non só é bo, sino que nos din que están orgullosos e orgullosas de facelo. Non nos din será necesario correxir a política económica deste Concello porque necesitamos gastar todo aquilo que lle decimos aos veciños e veciñas que teñen que gastar. Non nos din eso. Nos din que é positivo non gastar diñeiro en esta cidade, cumprindo de maneira máis restrictiva coa política de austeridade que nos impón o Estado e que ven derivadas directrices que se marcan desde a Unión Europea. O mundo ao revés, terraplanismo político. Nos veñen a contar aquí enganos, mentiras e falsas esperanzas para os veciños e veciñas desta cidade que creo que xa están cansos de escoitalos. Eso sí, para gastar en pistolas en armas, teñen vostedes todo o compromiso para poder facelo. E non teñen ningunha dúbida en que se pode incrementar o gasto en armamento militar por parte do Estado. Xa dixo a presidenta da Comisión Europea que hai que ir pensando en eliminar as restriccións de gasto ás administracións públicas para comprar armas, para a política social, para facer investimentos, para prestar servizos, para darlle solucións aos problemas da xente, política de austeridade. Para comprar armas e para comprar pistolas, todos os beneficios e toda a barra libre que vostedes poidan poñer a disposición desas empresas. E vostedes aínda son máis papistas que o Papa. Porque, claro, non é que vostedes estén por debaixo dos límites de gasto que lles pon o Estado, e que vostedes aplican unha política todavía máis restrictiva. O Estado lle establece un límite para este ano 2024 de 2,6% respecto de vostedes gastaron no ano 2023. E vostedes gastaron un 2,3% menos do que gastaron no ano 2023. Ano 2023, un orzamento de transición, decían vostedes. E que significa isto? Significa menos obras, menos reparacións nos edificios, peores servizos, máis baches, máis farolas sin luz, que a plaza de Rosalía siga sin urbanizarse, máis vertedores incontrolados, menos limpeza, en resume, unha cidade peor. A consecuencia da súa política é unha cidade peor. E encima hipotecan o futuro da cidade porque os límites de gasto se establecen respecto do que vostedes gastaron o ano anterior. Vostede este ano deixou de gastar 16 millóns de euros. 16 millóns de euros que lle dixo aos veciños e veciñas que iba a gastar no ano 2024. E que eran esos 16 millóns de euros? Pois investimentos que vostedes lles prometeron e que non fixeron. É dicir, propaganda. Levan vostedes, desde que chegaron ao goberno, facendo propaganda. Pero que non gasten non quere decir que non lle cobren a veciñanza. E, ademais, cobrannos ben. En 2024 incrementaron a recadación por tasas en máis de 1,30 millóns de euros. Isto que é? A auga, o lixo, o saneamento, a pesar de que vostede dixo públicamente, señor alcalde, que le resultaba moi doloroso subirle el agua a los vecinos e a las vecinas. Non foi tan doloroso que non tardou nada en decir que lles iba a subir o IBI a toda a veciñanza de maneira indiscriminada. Aí sí que son dilixentes. E lle cobraron o 87% das previsións de ingresos que tiñan vostede respecto do IBI. Un 10% máis que en 2023. E a quen non lle cobran vostedes? Pois mire, aos de sempre. Emafesa debe 5,3 millóns de euros, a Autoridade Portuaria debe máis de 8 millóns de euros. Di a intervención municipal no seu informe. Hai un problema coa Autoridade Portuaria. O IAE, o que pagan as grandes empresas, cobraronlle o 60%. Do IBI de características especiais, supostamente, grandes infraestructuras, o 30%. E das subvencións, desas transferencias de capital que vostedes iban a recibir da Xunta, sabe vostede canto recibiu? O 27%. E sabe que significa eso? Que isto de Ferrol abrir al mar, a cidade do deporte, non é máis que propaganda. Di o informe da intervención municipal
que eso se executou o 75% dos ingresos que tiñan previsto produto das subvencións non recibidas. E sabe que máis di? Di que os importes pendentes de cobro continúan subindo, chegando a ser unha cifra moi preocupante. En que gastaron vostedes o diñeiro en 2024? O 100% do que tiñan previsto en pagarlle aos bancos. Aí sí, o 100% do que tiñan previsto. Pero iso sí, a veciñanza, subimos de auga, subimos de lixo, subimos de IBI, mentres Urbaser se queda con 800.000 euros por cobrar un recibo de Sogama que non deixa de subir. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, esta semana limos un titular. Ferrol liquida sus cuentas de 2024 con un resultado positivo de 13,6 millones de euros. Pero hoxe traemos aquí a este pleno unha realidade é que o goberno do señor Rei Varela pretende agochar detrás de cifras e de titulares, que é que Ferrol está paralizado. Señora Sanjurjo, está moi ben que teña moitas cousas en contratación, pero é que eso non conta. O que conta é o que se fai fora, o que se fai na calle. E na calle, agora mismo, 0 obras do goberno municipal. Bueno, este anuncio dos 13 millóns o goberno municipal o fixo con moito orgullo, non? Aforramos. Pero claro, o problema é que isto non é unha empresa privada. Isto é unha administración. Porque agora só lles falta decir que van a repartir dividendos. Pois eu lles dou unha idea. Repartan dividendos entre os cidadáns para axudar a pagar o IBI e a agua e os comedores escolares que vostedes subiron. O que decía, Ferrol non é unha empresa con accionistas que buscan beneficios, non, Ferrol é unha cidade que precisa servicios, investimentos. Acumular cartos no banco mentras as rúas, os barrios e os servicios se deterioran non é unha virtude, é un fracaso de xestión. Sabe que significa ese superávit? Pois significa que non foron quen de executar os orzamentos. Significa que subiron impostos como o IBI, a tasa da agua ou os comedores escolares, pero non investiron eso en mellorar a vida da xente. Significa que prometeron moito e fixeron pouco. Como decía o señor alcalde no anterior mandato, contos e non contas. A execución orzamentaria caeu ata un 55%. A peor cifra dos últimos, eu mirei 5 anos, pero o máis grave que é a execución de investimentos, porque o capítulo 6 foi dun 7,84, o nunca visto neste concello. É dicir, o 93% de fondos que vostedes orzamentaron para investir na cidade se quedaron, como dixeron vostedes, no banco. Non se fixo nada. Un récord negativo. Isto con máis medios que nunca. Maioría absoluta, 11 asesores. Non sei a que esperan, non sei se non están, ni se lles espera, polo que parece. Mire, en 2021, cando o Partido Socialista gobernaba, executaba o 58% do orzamento, o señor Rei Varela decía, abro comillas, nunca nunha empresa privada estarían despedidos. Home, señora Sanjurjo, se isto fora un banco, seguramente vostede tería un ascenso por haber aforrado 13 millóns de euros, pero es que estamos nunha administración pública. Non sei se ora temos que despedilos ou a mellor hora xa non dicen nada de esa afirmación. Mire, Ferrol non pode agardar. Levamos casi 2 anos de goberno e temos barrios abandonados, infraestructuras que precisan renovación, necesidades sociais que urxen resposta. E eso non se cambia con anuncios, porque esta semana estamos na Semana Fantástica. Non sei se ese fantástico que digo eu, como ten 2 significados, veremos o que é. Se é fantástica para a cidade ou se é fantástica porque non se vai executar nada, non? Pois o que decía, que a cidade non se cambia aprobando orzamentos, vostede di que se cumpren todos os obxectivos. Lle digo, todos os obxectivos menos un. Facer cousas na cidade. Ese non se cumpre. Endebedando cada vez máis a Concello,
Eso se cambian gobernando, e vostedes non están gobernando. Ferrol precisa un alcalde a tempo completo, e non o ten. Precisa un goberno que transforme os impostos da cidadanía en servicios e proxectos, non o ten. Precisa menos propaganda e máis feitos. E se vostede, señor alcalde, non está disposto a asumir esta responsabilidade, sexamos claros, non está á altura do cargo que ocupa. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Para darlle contestación, ten a palabra a conselleira de Facenda e Patrimonio. Pois grazas de novo, señor alcalde. Eu de verdade que os estaba escoitando pensaba onde estiveron estes 3 homes que falaron nestes 20 meses, porque onde estiveron e que fixeron. Dende logo escoitar non. E dende logo ler os expedientes que elaboramos, pois tampouco. E, bueno, señor Fernández Beceiro e señor Suárez, me quedo un pouco asombrada do pouco coñecemento que teñen do funcionamento da xestión da administración pública local e desta administración local en particular. Claro, así se explican moitas cousas do que pasaron os pasados 8 anos. Primeiro, lles explico. Primeiro hai que facer os proxectos para despois poder executalos. E o primeiro é, lógicamente, conseguir os cartos, porque sin cartos, pois xa me dirán vostedes que se fai. E segundo, lles dou datos. Fixemos 3 orzamentos. 3 orzamentos con anexos de inversións, con proxectos concretos, con nome e apelidos, con partidas presupuestarias contantes e sonantes para cada investimento. E contratamos en 20 meses máis de todo o que se contratou no mandato pasado, bastante máis. Eu pensaba que xa vostedes saberían que primeiro hai que facer os proxectos e despois licitar os contratos coas empresas e según van executándose as obras, pois vanse pagando as facturas. E por iso é que xa o anticipamos. Isto xa o anticipamos. O anticipei eu hai un ano. Cando dixen nos orzamentos do 23 e nos orzamentos do 24 que ían ser orzamentos con baixa execución no capítulo 6. Señor Fernández Beceiro, vostede que lle gusta tanto rebuscar nas actas, vai non encontrar fácil. Porque neses primeiros orzamentos é cando se definen as inversións, se fan os proxectos e se licitan os contratos. E es fago un croquis rápido, primeiro os cartos, segundo os proxectos, terceiro os contratos. E xa remato. Quedan 3 meses, penso, para os 2 anos do mandato. Na metade do mandato teremos en marcha todos os compromisos que asumimos cos veciños. Iso significa ter financiación e ter proxectos. Porque todas as cousas das que se falaba hai un montón de anos, se falaba, pero non había proxectos. Entonces deixen de facer demagoxia, non lle fan favor a ninguén. E, home, dense conta, a estas alturas de mandato, vostedes non tiñan feito aínda o seu único orzamento. Ben se ve que son discípulos de Pedro Sánchez, por moito que lle moleste o señor Suárez que se mente. Nós xa levamos feitos 3 orzamentos, polo que, para rematar, lles dou un datiño. Para executar, antes hai que licitar. Nos 4 anos anteriores, adxudicaron vostedes 50 millóns de euros. E no que levamos nos de mandato, temos adxudicados xa 75 millóns de euros. Todo o demais é ruído e todo o demais é fume. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Eu creo que o que vostede di non casa moito co que se ve na rúa. O que se ve na rúa é o mesmo que había hai 3 meses, 6 meses, ano e medio. Eso non fai falta ninguna clase magistral para falar de proxectos, execución, etc. Eu creo que a súa política económica se basea en 3 eixos fundamentais. O primeiro, o máis forte, no que empregan máis ansias, é a propaganda. Día tras día, anuncios, reanuncios, e non sei cantas veces escoitamos a execución do plan director do arquitecto Marcide na radio, na tele, nos medios de comunicación. Debe ser unha noticia trimestral
que anuncian eses 80 millóns que se multiplican como os pans ou especies porque aquí veñen unha e outra vez co mesmo proxecto. Ademais da propaganda, o segundo eixo no que basean a súa política económica é o incremento da carga impositiva, é dicir, crujir a cidadanía a impostos. Os comedores escolares, o IBI, a auga, o saneamento, recadan cartos para montar esa estrutura da que vostede fala, que é unha corte de asesores o seu servizo, o servizo do Partido Popular, en lugar de estar o servizo da cidade de Ferrol. E, por último, a colegueo, pasteleo, como queran chamar, coa Xunta de Galicia, que aquí chegan día sí e día non tamén a prometer el oro e el moro, e que, ademais, hipotecan o Concello porque exixen, por cada euro investido pola Xunta de Galicia, €1 para o Concello de Ferrol. Isto é, para que a xente o saiba, por exemplo, Cidade do Deporte, infraestructuras que construía a Xunta de Galicia, infraestructuras que abandonou a Xunta de Galicia e que agora, cando se pretenden reparar, teñen que ir 50-50, a mitad de paga o Concello, a mitad da Xunta de Galicia. Eso supón, pois, poñamos por caso, que o investimento na Cidade de Deporte, X millóns, 10 millóns, pois 5 millóns os ten que pagar o Concello. Que implica iso? Que uns cartos que tiña que pagar a Xunta de Galicia por ser a responsable desas infraestructuras van supoñer que o Concello desembolse 5 millóns con cargo con crédito que van deixar de ser investidos en vivenda, en transporte, en emprego, en benestar e que únicamente pretenden sacar de rédito para tratar de reeditar o seu triunfo electoral que están levando de moi mala maneira. Porque para que queren tanto orzamento se, como dixen na primeira intervención, de cada 10 euros únicamente gastan un. Para ter unha nova propagandística máis, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Mire, señor alcalde, eu non sei se o seu, falo en plural maiestático, non sei se o seu é ignorancia ou demagoxia, porque vir aquí a decirnos que primeiro hai que facer os proxectos e despois dotalos económicamente non se corresponde en nada co que vostedes consignan nos orzamentos municipais. E ou ben, vostedes minten de maneira permanente ou vostedes enganan a xente de maneira deliberada. Porque se isto é así, se este argumento fora certo, explíquennos vostedes por que meten 16 millóns de euros nos orzamentos municipais cando xa saben que non nos van a executar. Porque teñen que facer vostedes primeiro o proxecto. Para que meten ese diñeiro nos orzamentos municipais se saben que non o van a executar? Para que lle din aos veciños e as veciñas de San Xoán que van a facer a urbanización da Praza de Rosalía e lle meten 250.000 euros se o mes seguinte o retiran dos orzamentos municipais para pagar as festas do ano 2024, do verán do ano 2024? Para que fan isto? Mais que para facer propaganda daquelo que vostedes, na realidade, non executan. Nos di que fixeron 3 orzamentos municipais desde que chegaron ao goberno municipal. Evidente, fixeron vostedes 3 orzamentos municipais. Pero claro, isto é como todo. As cousas se poden facer para el bien ou para el mal. E vostedes traballan permanentemente para el mal. Fixeron 3 orzamentos dedicados a subirlle os tributos aos veciños e veciñas desta cidade, a non cobrarlle a EMAFESA, que a Autoridade Portuaria non pague. Bueno, xa non falemos do Ministerio de Defensa, porque eso xa é, non sei, é unha especie de entelequia que ninguén debe saber que pasa aí, para que ninguén se atreve a pedirlle €1 por ocupar máis do 20% do solo urbano deste Concello. A deixar de gastar 16 millóns de euros. Eso sí, deses 16 millóns de euros que vostedes deixaron de gastar nos orzamentos municipais, levan durante estes 3 anos dos orzamentos municipais dicíndonos que a Xunta nos vai a dar non sei canto diñeiro que despois non aparece por ningunha parte, porque nos orzamentos municipais tampouco está. Nesta liquidación dos orzamentos municipais tampouco está. E despois, claro, 25 millóns de euros que vostedes están a pagar sin control e sin que cumpra os requerimentos da lei de contratos deste Concello. Contratos menores, servizos sin contrato, Urbaser, que se leva un diñeiro exorbitante desde hai anos, sin que haxa control de ningún tipo, que se queda con 800.000 euros do que pagamos polo recibo de Sogama, e vostedes nos veñen a decir que todo isto está ben. E por eso, e remato, e por eso lle decía ao principio, na miña anterior intervención, que o máis grave non é que esta liquidación dos orzamentos
evidencia a súa nefasta política, económica neste caso. O máis grave é que vostedes, despois de facer isto, veñen aquí e nos din que están orgullosos e orgullosas de facelo mal. Sinceramente, penso que deberían, cando menos, reflexionar sobre o que fan e o que din. Porque a situación creo que xa é intolerable e inaceptable para ninguén. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, unhos apuntes previos, señora Sanjurjo, non minta, non levan 75 millóns de euros adjudicados. Home, a liquidación di que gastaron 70 millóns de euros en todo o ano e levan 75 millóns adjudicados, contando o ano anterior. Non o creen nin vostede. Ao mellor teñen en contratación, na cola de contratación, 75 millóns de euros, contando esta semana fantástica, mas todo o que anunciaron nestes 2 anos, pois seguramente terán 75 moitos máis. Outra cousa é que eso se transforme en algo. Eso é outra cousa, pero non minta. Segundo, antes facía referencia a que non mirábamos os expedientes. No, claro que non os miramos. Por que non nos deixan? Que xa fomos a valedora do pobo con algún? Incumplindo a lei de transparencia continuamente. Si queres, lle recordo un par de cousas, os caudalímetros que levamos desde que chegaron pedindo os datos. Entón, non faga demagoxia. Vostedes non facilitan a información. Os anexos do capítulo 6, oye, estábamos vostede orgullosa de facelos. Quedaron moi bonitos, están encuadernados, en colorines, quedaron perfectos. Pero se quedan aí. Se quedan aí. É unha vergoña que un goberno con maioría absoluta e 11 asesores e con todas as decisións na xunta de goberno teña unha execución do 7%. É unha vergoña absoluta. E mire, deixe de poñer excusas. Que si pedras no camiño. A mellor hai pedras no camiño porque non amañan os baches nin as calles, por iso hai pedras no camiño. Deixese de poñer excusas, que si os trámites, que si os prazos, que si non teño personal, que si a danza recibida. Levan casi un ano gobernando con maioría, 2 anos gobernando con maioría absoluta. E aínda non vimos nada. Vimos anuncios. Cada semana un. Mire, señor alcalde, exactamente eso. Non se goberna só con titulares nin con roldas de prensa. Se goberna transformando os orzamentos en obras e servicios. E isto, neste mandato, todavía non pasou. O único que transformaron foi as súas promesas en campaña electoral nunha xestión nefasta. Eso é a única transformación que hubo. Porque con máis poder están facendo menos que os anteriores gobernos. Fálanos de estabilidade, pero teñen a execución máis baixa en anos. Fálanos de responsabilidade fiscal, pero deixan billóns sin gastar mentras as familias pagan máis impostos. E fálanos de futuro, pero Ferrol sigue igual de paralizado que cando chegaron. É dicir, vostedes son expertos en falar, pero nefastos en executar. Moitas gracias. Moitas grazas. Breve turno de peche, señora Sanjurjo. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois para pechar, señor Fernández Beceiro, eu teño aquí follas, se quere lle deixo unha e vai sumando, lle dá tempo no pleno que vai acabar, faltan horas, e sumará os 75 millóns de euros, efectivamente. Non, é que xa, claro, é que unha, en fin, se acaba enfadando, non? Porque que nos chame mentirosos cando, en fin, nos intentamos facer as cousas con respeto e xa lle digo, teño aquí follas, teño bolígrafo, ás 12, cando acabemos o pleno, seguro que xuntará os 75 millóns que lle decimos e mantemos e afirmamos que temos adxudicados. Bueno, para pechar, non nos parece serio o que escoitamos. Protestan porque a Xunta de Galicia apoia a Ferrol. Pois, oiga, tomen nota. O alcalde de Ferrol se fai escoitar e se presenta con proxectos serios para pedir financiación para inversións en Ferrol, para mellorar a vida dos ferroláns, porque agora Ferrol ten un alcalde. O único que saben facer é vivir no conflito e agarrarse ao sillón.
a costa dos moitos millóns de euros que nos costa aos galegos e nos costa aos ferroláns o goberno que apoian todos vostedes. Moitos millóns de euros dos bolsillos dos galegos e dos bolsillos de ferroláns, incluído o seu partido que dice ser nacionalista, señor Rivas, que vai coa máscara de Robin Hood, pero que fai todo o contrario, porque lles quita aos pobres para darlles aos ricos. Despois, bueno, é que despois fala de terraplanismo, señor alcalde, claro, En fin, señor Suárez, ata a vicepresidenta Yolanda Díaz lle afea a Pedro Sánchez, que xa vai sendo un pouco de hora que faga algún presupuesto, o nunca visto. O que pasa é que Pedro Sánchez, a Constitución, que lle obliga a facer presupuestos, Pedro Sánchez a Constitución a debe de ter como horóscopo. Lle fai caso ou non, depende do día que teña. En fin, non temos máis que decir. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Pasamos, se lles parece, os segundos puntos cun debate único, aínda que a votación a fagamos separada para presentar, parecelle, señora Sanjurjo, que vostede a ponente, unha única intervención para os 3 puntos. Ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois si, eu estou de acordo, señor alcalde, xa digo, estes 3 puntos xa foran á Comisión de Contas correspondente a semana pasada, pero, bueno, vamos a facer un breve resumen. No primeiro expediente son 3 facturas de xullo do 24, de agosto do 24 e de marzo e abril do 23. En total, as 3 facturas suman 34.311,21. O segundo expediente son 2 facturas de xuño e xullo do 24. Suman en total 1.593,8 euros. E o terceiro expediente son 4 facturas, 3 facturas de notario e outra dunha asociación deportiva. E son tamén do ano 2024. E suman, xa digo, as 4, 1.541,64 euros. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, moi brevemente, non quero dar pé a que a nosa tertuliana favorita volva a facer alusións ao Goberno Central. Non sei se nos vai dar unha opinión tamén sobre o que pasou en Valencia e a xestión da Dana, ou a masacre do pobo palestino, xa que tratamos varios temas de actualidade, pero incidir no que toca nestes puntos é que estamos, bueno, para que a xente saiba, pagando facturas que non seguiren os trámites legais oportunos e que se pagan fora do procedimento establecido. Seguimos cos mesmos servizos en contrato, o único contrato adxudicado foi desenvolto nos 2 mandatos anteriores, que o de Parques e Xardíns, pero outros contratos están no limbo dos xustos, como o contrato de recollida de residuos, do que pedimos información en pleno reiteradamente das súas prescripción técnicas para poder facer un pliego que sexa acorde coa que a cidadanía demanda, o máis plural posible, tantos e tantos servizos que sen contrato, o que dá mostra de que con esa maioría absoluta, esa corte de asesores nomeados a dedo, a súa xestión segue a ser máis que deficiente. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, esto de que o BNG lle quita o diñeiro aos pobres para darlle aos ricos, isto é nuevo, Isto innovaron neste pleno municipal, creo que están evoluindo como organización política. Bueno, eu iría un pouco máis alá, pero, bueno, como despois xa nos di que non ten nada máis que decir, pois creo que queda todo claro. E, sobre todo, cando pide respeto, e vostede ven aquí, e o primeiro que solta é que la gente non hace máis que agarrarse al sillón e que Ferrol agora tiene alcalde. Home, mire, si queren vostedes ter respeto por algo, Ferrol tivo alcaldes, mellores ou peores, pero un pouco de respeto por vostede mesmo, e polos que estiveron antes que vostede en este pleno municipal, cada quen facendo o que considerou oportuno. Respecto desta cuestión, e que ten que ver con os importes e os diñeiros que vostedes xestionan en este pleno municipal, si que teñan o que non cumpran cos requisitos mínimos que deberían ter, eu creo que cando menos hai que facer unha valoración xenérica, que ten que ver tamén co punto anterior, porque vostedes nos traen aquí, e nos traían no anterior punto, a liquidación do ano 2024, e nesa liquidación aparece que durante ese ano vostedes pagaron
25,7 millóns de euros en facturas con reparos e en recoñecementos extrajudiciais. 25,7 millóns de euros, que se di pronto. 25,7, dos cales 11 se corresponden con servizos sin contrato. 11 millóns de euros que non cumpren cos requerimentos da lei de contratos, que non cumpren con ese procedimento. Se a isto lle engadimos que o último informe que hai ao respecto do control municipal do Concello de Ferrol se decía que hai un exceso de horas extras de funcionarios e funcionarias, é dicir, que non hai personal para prestar os mínimos servizos, que se abusa dos contratos menores, que se incumplen e se vulneran a lei de contratos ao carecer deses procedimentos de contratación e que vostedes abusan tamén das subvencións nominativas, pois, sinceramente, creo que non é para estar orgullosos e orgullosas da súa política económica. Pero que teñan cerca de 26 millóns de euros sin que cumpran cos mínimos requerimentos legais, creo que para que fagan unha pequena reflexión sobre como queren afrontar o futuro. E vai sendo hora de que empecen a pensar de que esta deriva de privatizar, externalizar e que unha empresa privada sempre vai facer mellor, parece que, despois da experiencia de todos estes anos, e non falo exclusivamente do seu mandato actual, sino que nos podemos remontar a cando vostede era goberno alcalde desta cidade, é evidente que a experiencia de xestionar os servizos municipais a través de empresas privadas moi bons resultados non dá. E quizáis a alternativa de contratar personal e xestionarlo directamente igual é unha opción que poderían empezar a valorar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Pois efectivamente, moi boas tardes, señor alcalde. Efectivamente, sí. A verdade é que este Concello ten un goberno que goberna moi mal. A súa xestión, señor alcalde, é a peor neste segundo ano dende moito antes do 2018. Señor Sanjurjo, pois ten que pasar a papeleta hoxe de defender unha liquidación que non se cree nin ela. E o certo é verdade é que eu creo que se poden manter anuncios propagandísticos os 4 anos. Pero mire, señor Sanjurjo, eu vou a lembrar algo que é tangible, porque se pode ver, como é que vostedes tardaron 2 anos en licitar o aglomerado da estrada de Catabois, que deixamos o proxecto rematado antes de marchar. Efectivamente, señor alcalde, con 11 asesores, 13 concelleiros, maioría absoluta, só faltaba que non aprobaran os orzamentos. Eso é o que ten ter maioría absoluta, pero o que tamén ten ter maioría absoluta é que hai que traballar. E vostede falaba de sillós, home, sí, sillós tamén. Non hai que aportronarse no sillón, pero dende logo que non se pode facer é apoltronarse en 2 ao mesmo tempo. Creo que é difícil apoltronarse no sillón da alcaldía e apoltronarse no sillón do Senado. Non teñen nada de que presumir, pero dende logo eu que non llevou a permitir é que me fale da colaboración entre administracións, porque isto de a Semana Fantástica, como decía o meu compañeiro voceiro, podería ser unha risa, pero non o é. A verdade é que é lamentable que a Administración Autonómica, despois de 8 anos, sin facer un só investimento en Ferrol, siga presumindo do saneamento do rural, que van chegando, eses cartos van chegando, do rexurbe, que siga presumindo do plan director, que leva 20 ou 25 anos retrasado, que siga presumindo dos investimentos que se fai en materia deportiva na cidade de Ferrol, porque eu lle lembro, señor alcalde, o mismo que lle lembrei hai poucos días, a concelleira de urbanismo cando falaba da vivenda para xente moza. Dígalle a xente moza que vai a vivir ao plan rexurbe que está en marcha en Ferrol Vello. Dígalle a xente que fai deporte que vai á cidade deportiva a disfrutar desas magníficas instalacións, ou dígalle aos enfermos e enfermas de Ferrol que vayan ao novo hospital que xa ten novo plan director. Miren, o de vostedes chega un punto en que xa é casi unha vergonza, porque antes era Pacto de Estado por Ferrol,
100 medidas, 10 medidas, os novos proxectos dos vindeiros anos. E ao final non hai nada. 2 anos que tarda un goberno con maioría absoluta, con un alcalde que é alcalde senador, 11 asesores nomeados a dedo, e o resultado é o aglomerado da estrada de Catabois cun proxecto que estaba pechado antes de que o goberno anterior, legitimamente elixido, deixara o goberno desta cidade. Parabéns, señor alcalde, parabéns, señora Sanjurjo. Vamos a votar abstención a estas facturas que carecen de contrato. Moitas grazas, señor Mato. Turno de réplica, señora Sanjurjo. Pois moitas grazas. De novo, señor alcalde. Este punto é de recoñecemento extrajudiciais de facturas. Se falamos de todo, menos de recoñecementos extrajudiciais. En cambio, a mí se me riñe porque falo de Pedro Sánchez, en fin. Señor Suárez, non lle permito o de tertuliana sepa vostede distinguir. Vostede é concelleiro, vostede leva moitos anos como concelleiro neste pleno municipal, vostede foi alcalde 4 anos nesta cidade e debería demostrar un pouco máis de respeto e seriedade á institución na que estamos celebrando este pleno. Señor Rivas, o terraplanista queda corto porque, fala neste punto, xa digo, o que se debatiu no punto anterior. En fin, se lle costa manter o hilo dos puntos do pleno, pois imagínese pasar a divisións maiores. Señor Mato, xa que intervén vostede neste punto, que é un punto de facturas, e que, como dixen antes, fala de todo, menos de facturas, pois eu tamén lle contesto, non? Xa que vostede fala do plan director, de deportes, en fin. Está usted mintiendo, señor Mato. Media carretera de Catabois deixaron de Canido hasta San Pablo e nós non deixamos as cousas a medias. Refixemos o proxecto para facela enteira. O que están acostumados é a facer as cousas a medias ou medias cousas, en fin, e así lles vai a cousa. Sin embargo, xa que vostede está, como digo, está falando do plan director, de deportes, de todo, pois eu tamén lle digo, lle pica moito que a Xunta de Galicia pois contribúa, apoie Ferrol e aposte por esta cidade. Pois, oiga, fágase oír, señor Mato, fágase oír. Foi vostede alcalde, foi senador, que se lle chea a boca cada vez que di que é senador. Vostede foi senador 4 anos nas Cortes de España. Chame a Pedro Sánchez que faga polo menos as 500 vivendas públicas que prometeu que faría en Ferrol. Que faga orzamentos ou non os faga, eso, el saberá, cada un coa súa conciencia. Pero que nos mande a Ferrol o que nos prometeu cando veu a sacarse a foto en campaña electoral. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Señor Suárez, non lle consinto que me chame tertuliana. Señor Rivas, é vostede un terraplanista. Creo que isto fala por si mesmo. Ademais de antes dicirnos a todos e todos que estamos aquí que nos aferramos ao sillón e non facemos nada. Vostede pide respeto para vostede mesma o que non ten para os demais. Eu creo que, alá vostede a súa conciencia e a forma en que quere facer política neste salón de plenos. Evidentemente, estamos falando de facturas en contrato, vostede tamén abre a caixa de Pandora, fala do que lle peta, entón nos abre a caixa de Pandora aos demais para facer o mesmo. Que xa que falamos da Xunta de Galicia, non lle parece ben triste que todos eses proxectos que se anuncian, que son anuncios, vamos a ver, leven décadas agardando e que teña que gobernar un partido do mesmo color para que a Xunta de Galicia decida abrir ou romper o porquiño e traer os cartos para Ferrol. Eso non é que ninguén se faga oír, eso é facer da política o uso partidista máis ruín que cabe esperar. E para iso non se elixe a ciudadanía, para facer política ruín. Nos elixe para facer políticas do ben común,
beneficio de todos os cidadáns, e non á espera de que non Santiago ou en Madrid goberne alguén da nosa simpatía para poderse facer a foto xuntiños, tener esas publireportaxes magníficas, con infografías fabulosas, caras, pero fabulosas, e traernos aquí debuxiños tras debuxiños coa connivencia do señor Rueda, ou é que o Centro de Saúde de San Xoán é unha demanda nova. Xa se demandou no mandato anterior, no anterior, e desde tempos inmemoriais. E agora, casualidade, que se fai escoitar este alcalde. Igual é porque levan o mesmo pin da gaivota na solapa da chaqueta, pode ser. Digo eu, que terá algo que ver. Nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Únicamente dúas cuestións brevemente. A primeira, respecto do que di a señora Sanjurjo, de que vimos aquí a falar de non sei exactamente que, eu únicamente gustaríame lembrarlle que no anterior punto, falando da liquidación, lle dixemos que teña unha baixa execución, lle dixemos que lle subían os impostos á xente, lle dixemos que vostedes consignaban subvencións que despois non desenvolvían, e lle dixemos que non podían acumular todo ese diñeiro sin que eso tivera ningún tipo de consecuencia para esta cidade. Diante deso, vostedes non deron ningunha resposta. En estes 3 puntos que se refiren a recoñecementos extrajudiciais, lles dixen que tiñan 25,7 millóns de euros de recoñecementos extrajudiciais, que tiñan vostede un exceso de horas extras de funcionarios e funcionarias porque non hai personal, que abusan dos contratos menores e que vulneran a lei de contratos máis aló, ademais, de que gastan unha cantidad inxente en subvencións nominativas. Diante de todo iso, referido aos acordos que vostedes traen a este pleno municipal, vostedes non dan un só dato, non dan unha soa información, e o único que fan é afirmacións vagas, sin sustento argumental nin político. E esta é a realidade dos debates deste pleno municipal. E creo que deberían correxilo, polo ben de todos e polo ben de todas. E a segunda cuestión que me gustaría comentar é que o pleno remata aquí. Non hai máis puntos, señor Rei. Non hai máis puntos na orde do día que teñan que ver coa súa xestión política deste Concello. A dación de conta da liquidación municipal, a aprobación dos recoñecementos extrajudiciais e os seguintes puntos son a dación de conta ás vítimas mortais de violencia de xénero, a declaración como motivo internacional do pobo xitano e a partir de aí veñen as mocións dos grupos da oposición. Que tipo de xestión política están vostedes desenvolvendo cando a este pleno vostedes nos traen un só punto donde se poida analizar cales son as decisións que vostedes pretenden tomar para esta cidade? Que tipo de política están desenvolvendo cando non hai acordos nas ordes dos días dos plenos municipais? Digo, e repítolle, creo que deberían correxir tanto a maneira que teñen vostedes de argumentar as súas decisións como os acordos que vostedes traen a este pleno que brillan pola súa ausencia. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Facerse escoitar, señora Sanjurjo. Bueno, algo me fixen escoitar. Que non lle pareza mal, pero mañá o alcalde de Ferrol vai a ter unha xuntanza coa ministra de Defensa e algo me fixen escoitar. Porque, senón, se eu fixera o mismo que fai o Partido Popular, dentro de 20 anos estaríamos a falar de abrir Ferrolomar. Algo me fixen escoitar. Hai uns días atrás estaban ustedes todos contentísimos, e presumindo dunha obra que o único que fixeron facer foi torpedear a Avenida das Pías. Lémbranse. Home, algo me fixen escoitar, algo máis que o Partido Popular me fixen escoitar. E me vou a seguir facendo escoitar, señora Sanjurjo, a diferencia entre vostedes e eu, é que eu defendo esta cidade, goberne quen goberne. Miren, faime gracia porque vai a vir a este pleno pouquiño despois, algo que ten que ver con unha pequena parceliña que está en Telleiras. Por aí andarán, busque vostede, concelleira. Cantas veces ya pedín audios simplemente para limpala. Pero gobernaba un partido distinto en Ferrol e un partido distinto en Santiago. Se eu fixera o mesmo, nin abrir Ferrolomar,
nin nada de nada. Algo me fixen escoitar reclamando carga de traballo aos gobernos do PP e aos gobernos do PSOE. Algo que vostedes non farían nunca, porque non o fixeron nunca. Nunca. Algo me fixen escoitar. Por lo tanto, mire, se vostede quere falar do plan director do arquitecto Marcide, vaya un día a simplemente o Fontela Marisctani, non colla nin o bus, e vea cando lle dan cita. Se vostede quere seguir dicindo que non estaba rematado un proxecto do que se vai a falar hoxe, da Praza de Rosalía cando chegaron ao goberno, digo, ou se non entendo que son unha ou dúas fases dunha estrada, pois a verdade é que ten aínda moito camiño por facer. Pero miren, fáganse vostedes escoitar sempre. Defendan a Ferrol sempre, non ás veces. Fagan un pouquiño menos de propaganda. Tardaron 2 anos en empezar a asfaltar unha estrada. Parabéns, por certo, agardo que ese proxecto que se está a desenvolver en Caranza, o de personaxes populares, que é un proxecto que deixamos tamén rematado no anterior mandato, sirva para que a ver se este ano de cada 100 euros vostedes consumen alo menos 8. Seguirán sendo o peor goberno na xestión económica dende os últimos 8 anos. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Turno breve de peche, señora Sanjurjo. Nada, xa dixemos o que tiñamos que decir e non imos repetir como unha matraca, como fan vostedes. Simplemente 10 segundos me sobran. A Xunta de Galicia aporta 184 millóns de euros para Ferrolterra. O Goberno de España nos quita aos galegos 700 millóns de euros para mandarlle a Cataluña. Fala o señor Suárez do PIN. Bueno, pois ao Partido Socialista, os concelleiros do Partido Socialista en Ferrol, lles fai gracia este feito. Pois xa non hai moito máis que decir. Fala o señor Suárez do PIN, pois quítese o PIN, señor Mato, porque está claro que se lle agotou a pila. Moitas grazas. Vamos a votar os puntos que debatimos. Podemos facer unha votación conxunta, non creo. Pois facemos a votación conxunta dos puntos 4, 5 e 6. Votos a favor. En contra. Abstencións. Vale, as 3 propostas quedan aprobadas por 13 votos a favor e 12 abstencións. Seguinte punto. Punto número 7. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende 1 de xaneiro ata o 20 de marzo de 2025. Ten a palabra a conselleira de Igualdade e Muller. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde. Novamente temos que dar conta das vítimas da violencia de xénero. Neste caso, neste mes de marzo, foron 4 mulleres. Doris, de 78 anos, que foi asesinada a mans de su marido en Jaén. Eva, de 36 anos, e nai de unha nena menor, foi asesinada pola súa parella en Girona. Andrea, de 34 anos, e nai de un neno de 7 anos, tamén foi asesinada polo seu marido en Burgos. Co fillo de Andrea, os menores orfos víctimas da violencia de xénero no ano 2025 ascenden a 7. E Juana, de 79 anos, é a séptima víctima mortal da violencia de xénero no ano 2025. Asesinou o seu marido en Menorca. Hoxe, polo tanto, trasladamos, como venimos facendo todos os plenos, o noso apoio ás súas familias, ás familias das víctimas, e amosamos a máis absoluta condena e rexeitamento ante estes asesinatos machistas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Dada conta, polo tanto, pasamos ao seguinte... Perdón, señora Miramontes. Pasamos ao seguinte punto. Hai unha petición de palabra por parte da Fundación Secretariado Gitano. Pode intervir. Creo que, ademais de
intervir. Ademais de intervir, imos a aprobar a continuación a declaración institucional con motivo do Día Internacional do Pobo Xitano. Se vostede lee a declaración, pois estaremos encantados. Moitas gracias. Buenas tardes. Se cumplen 600 años de la presencia del pueblo gitano en la península ibérica, hecho registrado a través de un documento que atestigua que el 12 de enero de 1425 Alfonso V, rey de Aragón, otorgó El 12 de enero de 1425, Alfonso V, rey de Aragón, otorgó a Juan, conde de Egipto Menor, un salvoconducto que le autorizaba a viajar libremente en su peregrinación a Santiago de Compostela. Desde entonces, el pueblo gitano está presente en la península ibérica, aportando su rica expresión artística, su léxico, gastronomía, sus oficios. Es imposible imaginar la cultura española sin que el componente gitano forme parte de ella. La configuración de la nación y la identidad española a lo largo de los siglos se ha construido también inequívocamente con los elementos aportados por el pueblo gitano. A pesar de que han pasado 6 siglos y el pueblo gitano forma parte esencial del crisol cultural que conforma la sociedad española, el profundo desconocimiento del pueblo gitano, de su diversidad, su identidad, la historia y cultura que comparten, están en la base del rechazo y la discriminación antigitana. El conocimiento que se tiene del pueblo gitano sigue basado en generalizaciones, prejuicios o estereotipos negativos, debido en buena medida a que la historia y cultura del pueblo gitano siguen ausentes del currículum educativo y de las aulas. El pueblo gitano, tras siglos de persecución, invisibilidad o intentos de asimilación, merece que se reconozca su papel en la construcción de este país y se ponga a valor su historia y cultura. Es el momento de hacer justicia con el pueblo gitano y reparar su dignidad. Con la aprobación de la Constitución y la insaturación de la democracia, el pueblo gitano ha sido alcanzado cuotas de igualdad y mejorando sus condiciones de vida. Sin embargo, son muchos todavía los retos pendientes. Los gitanos y las gitanas son más pobres, tienen un nivel educativo muy inferior a la media, que condiciona su futuro. Llevan el peso de una imagen social negativa y sufren más discriminación, especialmente las mujeres, y están sistemáticamente fuera de esfera pública en los espacios de poder. Con ocasión de este 600 aniversario y de la celebración del 8 de abril, Día Internacional del Pueblo Gitano, nos sumamos al compromiso de los poderes públicos para avanzar en la igualdad y el reconocimiento del pueblo gitano, un reconocimiento que pasa por preservar y promover su patrimonio cultural, su historia y cultura, así como los símbolos de identidad. Por ese motivo, nos sumamos a la petición a las autoridades educativas, centros escolares, editoriales y miembros de la comunidad educativa, de un compromiso firme para la incorporación efectiva de la historia y cultura gitana en el currículo educativo. Para avanzar en igualdad es necesaria una respuesta decidida frente a la pobreza y desigualdad estructural que impide el progreso y el del pueblo gitano, y para ello hacen falta inversiones y políticos públicos más ambiciosas y sostenidos que les permitan acceder a un empleo digno, combatir el fracaso escolar y la segregación o erradicar el chabolismo. Es imprescindible también un mayor compromiso contra el antigitanismo, respuestas institucionales y jurídicas firmes ante los casos de discriminación y discurso de odio. Por último, invitamos al conjunto de la sociedad a conocer la historia y cultura del pueblo gitano, los valores y tradiciones sobre los que se sustenta su identidad. Os invitamos a celebrar juntos estos 600 años de historia compartida. Gracias. Pois moitísimas grazas pola súa intervención en nome da Fundación Secretariado Xitano.
penso que non é necesario xa votar con este aplauso unánime. Desexamos unha boa celebración e que se cumplan todos estes desexos que compartimos. Pasamos ao apartado de mocións. Está solicitada a palabra por un representante da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública. Susana Alaniz González. Boa tarde, señor alcalde, conselleiras e conselleiros. A atención do excelentísimo señor alcalde do Concello de Ferrol. A plataforma So Sanidade Pública de Galicia, despois da gran manifestación celebrada con enorme éxito en Vigo, organizada pola plataforma de Vigo e o resto das plataformas da área sanitaria, acordamos convocar unha nova manifestación en Compostela o día 6 de abril ás 12 dende a Alameda, dada a nula resposta da Xunta de Galiza e da Consellería de Sanidade a reivindicación que expuxemos de incrementar os recursos. Mellorar a organización e o funcionamento da atención primaria, reactivar e aproveitar plenamente os recursos dos hospitais públicos para afrontar o incremento das listas de agarda e frear o deterioro, desmantelamento e privatización de todo o sistema sanitario público galego por parte do PP de Galicia. As organizacións que formamos parte desta alianza social e profesional consideramos fundamental o apoio dos concellos como administracións máis próximas aos problemas da cidadanía e pedimos o apoio ás reivindicacións que expoñemos de maneira consensuada. Máis atención primaria. Centros de saúde e PACs dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados, accesibles en 24 a 48 horas como máximo, consultas presenciais a solicitude do paciente, reorientar a atención primaria a promoción, prevención, traballo comunitario e participación social. Máis atención hospitalaria. Utilización plena dos recursos instalados en hospitais mañana e tarde, recuperar recortes nos hospital comarcais, acabar coa política de concertación coa privada, restitución ao sistema público dos centros privatizados, plans para reducir listas de agarda e non a ocultación das mesmas, acabar coa precariedade laboral e recuperar a exixencia da dedicación exclusiva do persoal médico. Máis sanidade pública. Incrementar o orzamento sanitario público. Plan de saúde galego que adapte os recursos ás necesidades. Recuperar os servizos privatizados e as áreas sanitarias pechadas. Potenciar a saúde pública para combatir as posibles epidemias para a saúde. Para todo isto, solicitamos o apoio do Concello de Ferrol, dotar dun autobús e facer un chamamento á poboación para que acuda e participe na organización e desenvolvemento da manifestación. Atentamente, Manuel Martín García, voceiro, Plataforma So Sanidade Pública de Galicia. Moitas grazas. Polo Grupo Socialista, quen vai intervir? Señor Reina. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu penso, en primeiro lugar, que temos que agradecer a presencia da plataforma e agradecer as palabras de Susana, que unha vez máis
veñen coa esperanza de que o noso Concello preste atención a este asunto. Vendo a atención que está prestando o señor alcalde, supoño que non vamos a ter a sorte de que conten con nos. En calquera caso... Estou non atendendo, señor Reina. Bueno, a mí dábame a sensación de que non. Pois estou non atendendo, xa o ve. Vale, agradecido. En calquera caso, creo que é incuestionable a solicitude que trae hoxe a plataforma, na que nós o único que facemos é funcionar como, ou tratar de funcionar como altavoz para que dunha vez por todas atendamos este problema, que é un problema de primeira magnitude, é un dereito que tiñamos adquirido e que pouco a pouco se vai desmantelando con incrementos de listas de espera, coa falta de persoal que podemos comprobar en todos os centros, especialmente hai pouquiño se poñía de relevancia no Centro de Saúde de Serantes, e polo tanto o que pedimos con respecto a esta moción é que saia aprobada e que poidamos o próximo 6 de abril encher as rúas de Santiago para solicitar o que non debería solicitarse, que é un dereito. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, dar as gracias á Plataforma So Sanidade Pública, en especial a Susana, por intervir neste pleno e traer hoxe aquí unha moción moi importante para todas e para todos. Vou comenzar a miña intervención lamentando que unha vez máis fagase necesario mocións tanto na nosa cidade como en todo o país para mellorar a sanidade pública. Unha sanidade que dende o Goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular, capitaneado polo señor Rueda, non faga máis que precarizar a sanidade que é a de todos e de todas as galegas. Precarizar os traballos de sanitarios dende os médicos, pasando polas enfermeiras, celadores, administrativos, e todo para darlle cartos ás empresas amigas que xestionan a sanidade privada. Os doentes temos no noso móvil as citas que temos en espera, algunhas con varios anos. Eu, en concreto, estou a espera dunha petición asistencial dende outubro do 2023. Sí, outubro do 2023. E non é cousa pequena, polo que espero, pero sigo a espera. E non minto, podolles ensinar, señoras e señores do Partido Popular, que o que lles estou a dicir na aplicación do móvil. Sí, esa aplicación do móvil no que o señor conselleiro de Sanidade, nunha rolda de prensa, creo que foi, falaba de que os maiores utilizaban a app do Sergas e que aínda con soberbia utilizaba palabras das que non me parece que para nada teña que ser utilizadas por un conselleiro, pero que iso demostra ou que minte descaradamente ou que nos toman por parvos os galegas e galegos. Ou o que sería peor, a grande ignorancia de pensar que son os nosos maiores os que utilizan a app e non a súa familia. Porque se as aboas de 91 anos teñen app, pero non a xestionan elas, nin sequera dende o seu móvil, na maioría dos casos. Teñena instalada no móvil de outro familiar. E esta é a realidade dos maiores galegos, que necesitan dunha persoa para xestionar as súas citas, porque a maioría das veces, se queren facer unha petición telefónica, volves interminable na centralita que lles leven a pedir cita co seu médico. Citas que, como sabemos, tardes unha media de 10 días en poder asistir á consulta, pero o habitual é que non baixan dos 15 días, dende que se pide ata que podas ver a teu médico. Esta é a sanidade que nos deixa o Partido Popular dende a Xunta de Galicia. E se isto non chegara, sega a pechar centros de atención primaria, sega a deixarse en contratar prazas de sanitarios, seguen a desaparecer postos de pediatría e, por desgracia, outras tantas cousas máis que se enumeran nesta moción. É por isto que dende os grupos políticos da oposición, dende o Bloque Nacionalista Galego, traemos esta moción como chamada de atención á cidadanía en xeral para que o día 6 de abril todas e todos asistamos a Compostela en defensa da sanidade pública, a sanidade que nos garante a que todas e todos nós teñamos unha atención completa e sen restriccións, aínda que na actualidade a situación que temos non sexa isa.
O día 6 de abril ten que ser un clamor para loitar polos dereitos de todas nós, para ter unha boa sanidade, ao fin e a cabo, polo saúde de todas e todos nós. Pecho dicindo que lamento unha vez máis que se faga necesario esta moción por unha sanidade pública que dé servizo real aos doentes, e porque isto que hoxe denunciamos aquí é consecuencia a que hai unha minoría que busca enriquecerse a costa das doenzas dos demais. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, agradecer ás persoas da plataforma que están hoxe aquí, activistas incansables que, dende logo, deberían ser un exemplo para toda a ciudadanía que queira ter un mínimo de conciencia política, que, ademais, están na plataforma, non só eles, senón que a plataforma, quero que tamén que quede constancia, que integran moitísimos profesionais da sanidade que saben do que falan, organizacións sindicais que están integrados tamén por profesionais da sanidade que fan análises concienzudos dos problemas reais da sanidade pública e partidos políticos que tamén non son sospeitosos do que vostedes chaman como as manifestantes de Altri de ser alborotadores. Isto é unha análise da realidade social que demostra que a sanidade pública está a ser paulatinamente desmantelada, que por moito que se invista na súa infraestructura adolece de medios humanos e materiais que están facendo que o día a día das persoas usuarias sexa cada vez máis dificultoso. Igual que a señora López, tamén teño dúas peticións de cita no meu Sergas móvil dende xullo do 24. Creo que é algo que é significativo. Creo que todos temos esa experiencia de agardar máis dun ano por unhas citas médicas que, de logo, son importantes. Creo que a sanidade pública non é un problema para quen ten saúde, pero que ten un problema de saúde sabe o que é agardar, ter déficit de recursos, e xa non digamos nas concellos pequenos, por poñer un exemplo, comentaba cun compañero de traballo hoxe, unha persoa da Capela que teña que ir ao pediatra ten que desplazarse a Fene, non teñen pediatra, malia ter centro de saúde. Eso pasa na maioría dos PACs da nosa comarca que adolecen de pediatras. Non falemos da saúde mental, sobre todo a infanto-xuvenil. Está xestionada a través de entidades sociosanitarias e non directamente polos Sergas, ou igual que o tratamento das drogodependencias, problemas sociais de primeiro nivel que teñen que ser atendidos por profesionais que fan bastante ben o seu traballo, pero que non dependen dun servizo público e que están sempre pendentes de que a subvención correspondente chega a tempo ou non, e para iso teñen que portarse ben e estar caladiños para poder acceder a elas. Creo que o que se pide aquí é algo moi sinxelo, moi lóxico, coa cantidade de impostos que se recadan fácil de atender polos nosos mandatarios a nivel autonómico, máis atención primaria, máis atención hospitalaria, máis sanidade pública. Creo que é algo moi asumible por todos e todas, aínda que estou seguro que o seu discurso, supoño que a señora Pieltain, ou agardada por ela, que é a que leva os marróns, o departamento de marróns neste concello, pero parece ser que non, a señora Pieltain nos vai facer, o que lle corresponda, un dechado de virtudes do que é a sanidade pública galega a día de hoxe, o contenta que está toda a xente, e que aquí somos pouco máis que uns perroflautas que protestamos porque nos gusta facer ruido e estar detrás dunha pancarta. Ben, eu entendo que vostedes teñen que xogar o seu papel, facer ese altofalante da Xunta de Galicia, da Consellería de Sanidade, mirar para outro lado do incremento de agresións a profesionais da sanidade pública que se están a dar no noso país, das listas de agarda, do peche de consultorios, da falta de pediatras, de todas as listas de agarda increscendo que vivimos día a día. Entendo que teñen que facer ese papel, pero tamén teñen que entender vostedes que isto é unha reivindicación lexítima, que poden non compartir, aínda que non entra dentro da nosa lóxica, pero que somos todos os que estamos aquí sentados en este lado da corporación representantes dun amplo espectro da sociedade. Entendo que fagan unha defensa da sanidade pública galega, entendo que voten en contra desta moción, pero xa digo, como nós somos representantes dun amplo espectro social, igual que se pagan autobuses para subir a Chamorro, para un evento deportivo, o que sí que lles pido é que teñan un mínimo de consideración con este amplo espectro social, tomen exemplo do Concello veciño de Narón e se diñen a escoitar a unha cidadanía que, aínda que non compartan os seus postulados, teñen dereito, igual que o resto de habitantes desta cidade, a ter ese servizo por parte dun goberno que, aínda que non pensen como a él,
pois son tamén veciños da cidade, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Polo Grupo Popular ten a palabra a señora García Fraga. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias por darme a palabra e tamén por escoitarme con atención e non ausentarse durante esta moción como fixo o voceiro do Grupo Socialista, un dos propoñentes desta moción. Gracias por adiantado. E gracias e boa tarde a todos. Saudar en primeiro lugar a Susana e aos demais membros tamén da plataforma que nos acompañan e hoxe aquí e o resto tamén do público que están neste salón de plenos, especialmente aos meus veciños de San Xoán, que despois escoitaremos. Bueno, pois a verdade é que quedo abraiada polas cousas que temos que escoitar hoxe aquí. Quedo abraiada porque teño que dicir así de claro que non estamos de acordo con todo o que acabamos de escoitar. Temos que, que afirmar que o compromiso do goberno autonómico neste ámbito é total. É total e de verdade que quero comezar dicindo sin ninguna dúbida que a Xunta potencia a sanidade pública e que temos que recoñecer que a xestión da sanidade pública da Xunta de Galicia é francamente boa. Vai por diante tamén que sempre hai moitas cousas, como en todo, que se poden mellorar. Pero tamén me gusta decir que dende o ano 2009 esta plataforma que era totalmente complacente co goberno autonómico daquel momento pasou a ser crítica dun xeito feroz de calquera medida adoptada en materia sanitaria por parte da Xunta. Paréceme, a verdade, mentira que esta mesma plataforma adoptara a oposición ao convenio asinado entre o Sergas e a Fundación Amancio Ortega, pola que se financiaron novos materiais e novos aparellos de tratamento de diagnóstico contra o cancro. Que mágoa tamén ter que oír que esos aparellos eran innecesarios, que había moitos e que non se usaban por falta de persoal e que, polo tanto, se opoñían a este convenio. Esos aparellos que estou segura que teñen salvado moitas vidas. Con respecto aos recortes que tamén se comentaban da sanidade pública e os incrementos na privada, pois tamén quero amosar e quero dicir con firmeza que é totalmente falso. E iso vese claramente nos orzamentos da Xunta de Galicia. Ese orzamento aumentou un 45% nos últimos anos, dende o ano 2009. E non só se trata de un investimento en construción de hospitais, sino tamén, en boa parte, de investimento en persoal. E iso é unha realidade. Estes orzamentos en gastos de persoal, quero comentar e salientar que aumentaron uns 668 millóns de euros e quero dicir tamén que nunca houbo tantos profesionais contratados. O dato exacto é de 7.500 profesionais máis traballando na sanidade pública que con gobernos anteriores. Esa é a realidade que reflexa este compromiso, esta estabilidade e o fortalecemento co plantel sanitario. En canto á privatización, que tamén se comentaba, quero destacar que o gasto do Sergas en concertos con medios alleos tan só supuxeron un 4,7% do gasto real total. E, ademais, tense que manter sempre por debaixo dun 6% do gasto total do Sergas. E pareceme tamén mentira que comenten, porque, cando gobernaban os bipartito, aumentaron de xeito alarmante esos gastos con esos concertos en outros hospitais. Polo tanto, fronte do que a plataforma só Sanidade Pública pide, en Galicia estamos, mentras tanto, co cribado neonatal máis completo de España e co calendario de vacinas máis completo do mundo. Quero rematar dicindo que a Xunta aposta tamén por unha sanidade pública moderna. Investíronse 160 millóns de euros na ampliación do CHUF. Na nosa cidade, sí, señores, e damos un paso máis na licitación da fase inicial por 87 millóns de euros e que incluirá un 22% máis de camas no noso hospital, no Marcide. E, ademais, esta mesma semana, esa que anunciaban como Semana Fantástica, a Xunta anunciou tamén que se construirá por fin un novo centro de saúde no meu barrio, no barrio de San Xoán, con 5,4 millóns de euros. Estos datos reflexan o esforzo continuo da Xunta de Galicia por fortalecer e por mellorar o sistema da sanidade pública en toda a comunidade, mediante inversións significativas e estrategias orientadas á calidade e á accesibilidade dos servicios sanitarios. Nada máis e moitas gracias por escoitarme.
Moitas grazas, señora García Fraga. Señor Reina. Moitas gracias, señor alcalde. Mire, eu creo que neste momento o seu grupo debelle unha disculpa á plataforma SOS Sanidade Pública. É a primeira vez dende que eu son concelleiro, que pouco tempo, levo 2 días, 5 anos, é a primeira vez dende que eu son concelleiro que dende unha bancada dos grupos políticos se ataca directamente a un colectivo que ven aquí a facer unha reivindicación, cando sabemos todos e todas que ese colectivo non ten opción de réplica, porque teñen unha intervención inicial e non poden contestar a sarta de mentiras que dixo a súa concelleira. De verdade, pido yo formalmente neste pleno, señor alcalde, discúlpense dende o seu grupo, porque unha cousa é a discrepancia política, poden estar ou non estar de acordo coas reivindicacións, pero non se ataca nunca, creo que era unha regla que había aquí, ou unha regla de educación, non se ataca nunca a un colectivo que con máis ou menos razón, neste caso con toda a razón, ven a facer a este pleno unha reivindicación. O que acaba de pasar neste pleno é unha auténtica vergoña. E xa consumín o meu tempo, non pasa nada, non necesito máis, porque para contestar a plurirreportaxe da Xunta de Galicia que acaban de facer, que ten todo o seu dereito, porque a discrepancia política entendo e que non estén de acordo e que queran defender o indefendible, pero unha falta de respeto, un ataque a unha entidade ou a un veciño ou veciña que veñen aquí a facer unha reivindicación. Eso non se fai porque non poden contestar, é unha cobardía. Nada máis pola miña banda. Moitas grazas, señor Reina. Señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois o papelón, pois sí, foi o que te tocou agora a señora Fraga, porque como pode dicir que é boa a sanidade? Como se poden mellorar citas? Claro que sí, pero mellorar as citas cando hai que pasar de 15 días a 2 días, iso mellorala. Se pasamos de 15 a 13, non se mellora nada. O da publicidade gratuita do Grupo Inditex e do Amancio Ortega, bueno, pois non sei, comprar aparellos é importante, pero tamén se compran aparellos para non ter que pagar impostos, pois bueno, tamén nos quedamos un pouco así. Orzamentos. Orzamentos poden subir, claro que poden subir os orzamentos, pero se na realidade, como vimos hai nuns puntos pasados, como neste concello, que non se executan, quedan en nada. E dos gobernos anteriores, pero se sempre estiveron vostedes. A sección de 3 anos, sempre estiveron vostedes. O do CHUF e a súa ampliación, pois, señoras e señores do Partido Popular, é clamoroso. Primeiro, porque era algo necesario, non, o seguinte, e non é gratuito, porque dende aínda actualmente hai salas nese hospital que aínda teñen os baños e as duchas fora das habitacións. E iso non é unha boa sanidade, nin ter un bo hospital. Aínda hoxe están así. Recordarlles que a Xunta saca plans, así como nada. O plan obesidade cero. Nun ano estiveron aí con enfermeiras pasando a xente para que chegaran ao plan cero, que non houbera obesidade. Super ben, super ben. E o ano, pum, xa non hai máis. Agora vamos reducir persoal, vamos a estar repartidos, o persoal o vamos repartir en varios centros de saúde, e desos centros de saúde que moitas veces nin é na mesma cidade, en vez de que anteriormente, desculpe, vou acabar agora, en vez de que siga atendendo esa enfermeira durante todos os días, agora solo, por exemplo, no do centro, agora só vai a 2 días á semana para atender a esa obesidade cero, ese plan. Como se vai atender? Se vai ter que reubicar todo o que tiña nunha semana en 2 días. Pero bueno, estes son os plans da Xunta de Galicia e esa sanidade optimísima. Sí, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señor Suárez.
Moitas grazas. Ben, a plataforma SOSanidade está integrada fundamentalmente por profesionais da sanidade pública e usuarios e usuarias da sanidade pública. Non son extraterrestres, nin forman parte dun contubernio para tumbar o goberno do PP, ni nada diso. Son persoas preocupadas pola degradación da sanidade pública. E hai entidades que dan soporte, que colaboran, que cooperan, pero fundamentalmente son eses dous colectivos, os profesionais e os usuarios. E creo que merecen respeto. Vostedes son como os monos sabios, non ven, non escoitan, case era mellor que non falaran, porque para dicir o que din, vamos a ver, non escoitaron as citas médicas do Sergas Móvil con máis dun ano de antigüedade, que non hai pediatras nos PAC, que as listas de agarda son insostibles, que hai recortes de persoal, se non digamos das entidades sociosanitarias como as que mencionei antes, as FEDRO, as PANEPS, a situación do Terra de Ferrol, onde está Clece xestionando dunha forma que case que os usuarios, non vou dicir que estén maltratados, pero nunhas condiciones indignas, as que pagan o pato, claro, non somos os que estamos aquí sentados, son as persoas máis febles da cadea, os eslabóns máis febles da cadea, que non teñen a quen acudir e que utilizan esta plataforma como mecanismo de recurso para tratar de impulsar unha mellora nunha política pública que vostedes desprezan. E fan alusión, encima, a Amancio Ortega. O sea, unha persoa que para lavar a súa cara da falta de pagar tributos compra unhas maquiniñas que para ele é un céntimo de euro para lavar a súa imaxe. Bueno, por favor. Ou a residencia de maiores que vai xestionar unha empresa privada que tamén nos regala amablemente. Poñámoslle unha tributación xusta para ter unha sanidade pública mellor. Non dependamos de dádivas dunha persoa. Creo que é algo bastante razoable. Insisto, isto non é unha cuestión que vostedes vayan a apoiar, evidentemente. É un espectro social que vostedes nin comprenden, nin respetan, nin apoian. Podemos comprender, porque non entraran dentro da súa lógica, pero son ciudadanía de Ferrol. Por lo tanto, xa sei que vostedes non queren asumir máis sanidade pública, máis atención de proximidade, non o queren asumir, que o que pon a moción, non pon outra cousa, non o queren asumir. Pero eu diría que tomen recortes do Concello de Narón, que ten oídos para escoitar, e polo menos dígnense o desplazamento a Compostela, pois que podan facelo estas persoas, todo aquel que queira nun autobús. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señora García Fraga. Gracias, señor alcalde. Ben, pois, moi brevemente, señora López xa lle comentaba, todo é mellorable, evidentemente, todo é mellorable. E, bueno, simplemente lembrarlle tamén esa etapa a que mencionaba, a que facía referencia, con todas estas apoios no seu momento dese bipartito que houbo na Xunta de Galicia. De todas formas, miren, eu non quería dicirlo, pero é que me vexo na obriga de dicir que todos sabemos quen promove esta plataforma, decío antes o señor Suárez, activistas e tal. Entón, bueno, é unha entidade fondamente partidista e iso non se lle escapa a ninguén. Que non ten interese, é dicir, pola mellora da sanidade, sino que o que ten de verdade como obxectivo, e xa digo, non me gustaría comentalo, é exclusivamente atacar a Xunta de Galicia e o Partido Popular. De verdade, quero tamén comentar que a moción tamén parte de premisas erróneas, porque nin houbo recortes na sanidade pública, nin houbo un aumento da sanidade privada. Xa lles dixen antes as porcentaxes. E de verdade, repítome, que estamos á vanguarda, que Galicia conta co cribado neonatal máis completo de España e co calendario vacinal máis completo do mundo. E que, de verdade, nos pon á vanguarda, repítome, da sanidade pública. Iso é unha evidencia. E por iso non podemos apoiar nin estamos de acordo con esta moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora García Fraga. Quen vai a facer o turno de peche? Señor Mato. No, as mocións conxuntas un vai pechar, non? Porque saben que é un turno extraordinario. Van non ter que poñer na solicitude. Sí, veña, pois, de acordo. Pois empeza o señor Mato, entón. Moitas grazas, señor alcalde. Non, simplemente facer dous comentarios. Creo que o voceiro do Grupo Socialista estivo en todo momento neste pleno. Pero, señora Sanjurjo,
como lle decía a señora Sanjurjo, hai un intre, señora García, o importante non é o que se di, o importante é o que se fai. E decía, hai un intre que eu sempre vou a defender por riba de toda a cidade de Ferrol e os veciños e veciñas de Ferrol. Vostede, agora, hoxe, o seu grupo, hoxe podería defender tamén aos veciños e veciñas de Ferrol. Sempre, porque sí, eu creo que hai moitas eivas na sanidade pública. E aquí en Ferrol hai moitísimas eivas. Vostede máis eu, que xa temos anos, sabemos que nunca pasou o que pasa agora, que aún lle dan cita no ambulatorio para 15 días despois de que a pediu. Todos sabemos as eivas que hai na saúde mental, nos tratamentos do cancro, nas esperas cirúrxicas. O sabemos todos, señora García. Mire, eu creo que, evidentemente, hai que ter algo menos de soberbia. Creo que é importante escoitar os veciños e veciñas de Ferrol sin facer tampouco moito alarde. E mire, o gallá haxa moito activismo. O activismo non é malo, señora García. Se hoxe temos sanidade pública é porque houbo activismo. O de antes xa o coñecemos. Grazas ao activismo, hoxe podemos disfrutar dunha sanidade pública e vostedes perderon unha lóxica, ou non creen nela, que é a lóxica de pagando impostos se melloran os servizos públicos. E vostedes basicamente non entenden por que se presentou esta moción hoxe aquí, porque non creen nese modelo. Creen nun modelo distinto, no modelo dos privilexios, que pague a sanidade quen poida pagala. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora López. Bueno, para rematar, creo que neste pleno non pode haber intervencións deste xeito contra unha plataforma, unha asociación que veñen a expoñer unha situación. En vez de disculparse na segunda intervención, vostede continúa no enfrentamento. Neste grupo pedimos respeito e, de novo, agradecer unha vez máis a presencia da plataforma So Sanidade Pública neste pleno. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Sí, bueno, 15 segundos para prácticamente dicir o mesmo. Creo, señora García Fraga, que se equivocou profundamente. Estou convencido de que esta plataforma ten no seu seo tamén votantes do Partido Popular, a non ser que os votantes teñan un trato preferente, non sufren as listas a garda, falta de pediatras, etcétera, etcétera. O único que nos fala de cribados e de vacinación, moi ben, estupendo, pero das outras eivas non dixo nada, o que cala, otorga. Esas eivas existen. Imos a votar. Votos a favor da moción. En contra. Ben, a moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. Pasamos á seguinte moción. Hai unha solicitude de palabra por parte de Rocío Sánchez Grandal para o punto 13. Hola. ¿Sí? Vale. Joder. A 12. A 12. É a 12, efectivamente. La 12 y la 14. 12. Hola, buenas tardes. Soy Rocío. Buenas tardes a todos y a todas. Perdonadme que estoy un poco nerviosa porque no suelo venir, no suelo protestar, y esto es un poco protesta llamada de algo, de atención. Soy madre de 2 niñas de un colegio público, el Isaac Peral, en el cual el día 12 de marzo nos avisaron por una aplicación que tiene la Xunta, que se llama Valar, que el agua no era apta para el consumo del cole. Mis hijas están en educación infantil y en educación primaria. Nos llega que ese avalar que dice que no pueden consumir el agua y que la solución la tenemos los padres, que es llevar botellas de agua para que ellas beban, bueno, ellas, todos los alumnos, beban. Me entero por mis hijas, porque claro, les pregunto, los grifos no están cerrados, las fuentes, bueno, no lo saben, ellas son usuarias del comedor escolar, no se pueden lavar los dientes, no hay solución para que se laven los dientes, se quedan en actividades extraescolares. Entonces estoy un poco preocupada, la verdad, porque no sé nada sobre este tema. En el colegio no me pueden dar explicaciones porque esto es burocracia. En el concello, que he presentado una queja por registro, tampoco sé nada. El viernes pasado, creo que recordar, el 24, nos llega otro atento a Valar
que las medidas siguen igual. Las niñas no pueden hacer uso del agua en el colegio. Agua no potable. Me entero por la prensa de que no es que sea agua no potable, bueno, porque hay unos niveles. No, la prensa, no el concello, no la xunta, no el colegio. La prensa me dice, me habla, a mí, a todos los ferrolanos, que es que los niveles, por ley, están entre 200. El cole tiene 500. El instituto de al lado, que ya no me compete a mí, 900. Creo que es un problema de salud infantil, pública. Entonces, pido, en la medida de lo posible, una explicación, una responsabilidad para que a quien le compete lo solucione y, sobre todo, información. Me siento un poco desamparada. Yo, y supongo que más padres, que a lo mejor no vienen aquí y se ponen nerviosísimos como estoy yo, que metemos las piernas pidiendo explicaciones. Pero no solo lo digo yo. Lo dice el DOGA, creo que lo he apuntado, el DOGA de 23 de mayo de 2024, número 107, en su capítulo 2, artículo 2, en los aspectos generales de la educación infantil, dice que se proporcionarán entornos escolares saludables, seguros, a través de medidas de higiene y prevención de la salud. Higiene, se lavan las manos en un agua contaminada. Salud, si tienen sed, a mí nadie me dice si hay botellas de agua, si se pueden poner unos botellones como creo que muchos tenemos en la oficina. Si, no lo sé, no sé si depende de Mafesa, de la Xunta, del Concello. Yo solo vengo a pedir una solución, una información y una responsabilidad, pero no responsabilidad civil, no, una responsabilidad personal. Decir, mira, es que me voy a poner a ello, porque no sé cuántos alumnos hay, pero empiezan con 2 años. Los que nacieron después del curso escolar, después del 11 de septiembre, empiezan con 2 años y saben que no pueden beber, pero se lavan las manos y preguntan, mami, en casa también puedo usar el agua del grifo. Mami, me lavo las manos y luego me traes una toallita, porque, mami, ¿y los dientes cuándo me los lavo? Es lo único que pido, perdonarme por mis nervios y muchas gracias y un saludo, lo siento, gracias. Muchas gracias. Para a defensa da moción ten a palabra o señor Mato. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues efectivamente, eu creo que a importancia de defender os servicios públicos como un testimonio como o de Rocío, que creo que é un testimonio sincero dunha nai que leva os seus fillos a un cole público que non ten nin información, nin sabe que medidas se están a tomar, nin, lóxicamente, pode deixar de preocuparse por como eses nenos e nenas que están agora mesmo indo a clase con normalidade, pois poden ter garantida a súa saúde. Eu creo que para eso, señor alcalde, tamén está este concello. Para preocuparse deses temas pequenos, un pequeno exemplo, que si o leváramos ao debate que houbo anteriormente, poderíamos seguramente chear de xente aquí que ten algunha necesidade en relación tamén coa sanidade. Neste caso, xa van moitos días, dende o 12 de marzo, no que pois esas analíticas presentan parámetros que non se corresponden con auga para o consumo humano. Eu creo que o Concello ten a responsabilidade de actuar de inmediato, señor alcalde. O Concello, para reclamarlle a quen lle competa esa solución definitiva para eses 2 centros. Hoxe mesmo recibimos algúns informes que nos deron hoxe na comisión que, bueno, basicamente describen cal foi a problemática. Eu creo que temos a obriga, señor alcalde, de dar unha solución definitiva ao problema que teñen eses 2 centros. E non sei xa se é un problema do Concello, da Xunta ou da Armada, que me pareceu entender ou vislumbrar por aí polo medio. Eu creo que o que lle querería reclamar neste pleno é que se lle poña solución canto antes. Creo que prestixiar os servicios públicos tamén é atender eses pequenos problemas puntuais que hai e que teñen en inquedanza a moitos pais, a moitas nais e a moitos nenos. Creo que eso sí que
é o traballo que ten que facer o alcalde e o goberno de Ferrol. E me gustaría saber cando e como se lle vai a poñer solución a esta problemática. Eu lle avanzo unha. Creo que o que debería de facer este goberno é facer de urxencia unha obra para abastecer a eses 2 centros públicos. Esa é a proposta que eu lles fago, para que os nenos e nenas podan, de algún xeito, ter resolto ese problema, xa non para hoxe, senón para sempre. Creo que vostedes teñen a capacidade de facer unha obra de urxencia, a capacidade de contratar unha obra de urxencia e a capacidade de resolver ese problema con carácter inmediato. E despois outra cuestión. Creo que se a auga non é potable, sería razoable, e agardo que me dean unha explicación, que esa auga estivera cortada. Non creo que se poda deixar a xuízo de cativos e cativas o posible uso incluso para lavarse as mans. Creo que haberá que buscar algunha outra fórmula para que non contemplen ese risco. Sinceramente, o que lles digo, sen ánimo de xerar ningunha inquedanza máis que me consta que os pais e nais xa teñen. Por iso o que lles pido é que asuman a responsabilidade en primeira persoa, porque é un problema que parece pequeno, pero mantén a dúcias, eu diría a máis que dúcias de pais e nais con unha inquedanza tremenda, que carecen de información, que a Xunta non llas dá, e que o Concello, polo menos asemella, que non fixo nin o máis mínimo para poder resolver. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Señora López. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Moitas grazas a Rocío pola súa intervención, por esa testemunha que a min personalmente pois é normal como se sinte esa inquedanza e que necesita pois dunha solución o máis asiña posible, sobre todo cando se levan 15 días e aínda non hai nada. Bueno, pareceme impresionante, de verdade, que hoxe esta moción teña que vir aquí, neste pleno. Porque é unha moción que non se teria que estar debatido, porque se hai un problema nun centro escolar, sexa a Xunta, sexa o Concello, ten que darlle solución, ou polo menos, como xa se dixo, cortar a auga, dar unha solución de maneira urxente e despois pois dar unha solución máis ampla, non? De longo recorrido. Pero que temos aquí? Que temos neste Concello? Neste goberno desta cidade, cando se trata da Xunta? Calar e facer como se aquí non pasara nada. Todo está perfecto, todo ok. E que parecen vostedes perfectamente o meme desa rapaza, desa nena, coa casa ardendo por detrás. A sonrisa así e a casa ardendo por detrás. Exactamente, aquí non pasa nada, pero por detrás pasa todo. Esta é a maior representación do que vostedes, concelleiro de Servicios e concelleira de Educación, están a facer con este tema e moitos outros. Xa se explicou esta nai cal é a situación que se está a viver neses centros, sobre todo cando te enteras dos límites que se superaron e como foi e que se enteraron, non? O luns veu por aquí o señor Rueda coa chequeira no bolsillo, pero resulta que para este tema 25 anos depois, un cuarto de siglo, señoras e señores do Partido Popular, non hai nada. Non hai nada. Nada de extrañar, porque isto demostra unha vez máis que o Partido Popular di facer moito, pero na realidade non fai nada de nada. Como pode ser que 2 centros públicos da cidade non teñan acceso á rede xeral de abastecemento deste Concello? Como pode ser? O que é máis lamentable é que crianzas e adolescentes, todos menores de idade, no noso Concello, e pode que tamén da comarca, así como o persoal traballador deses centros, profesorado, persoal administrativo, non teñan auga corrente apta para o uso, e que o que teñan que traer da súa casa. Porque iso ao final hai un custo para as familias, pero tamén porque os escolares teñen que ir cargados con 2 botellas de auga, porque nun día como a hoxe estou segura que unha botella non lles chegaría e que a partir de agora van vir as temperaturas máis altas. Que vai facer este goberno? Vai seguir calado? Non lle vai solicitar a Xunta de Galicia que tome cartas no asunto e mentras non se dé a solución definitiva non se podería ter unha solución paliativa? Isto sería o máis normal. Hai este problema. Como non se pode facer unha canalización en 2 días en 2 centros, imos paliar esta situación temporal con esta
a este problema, unha solución. E ata aquí podería ser entendible. O que non é entendible é que despois de que en 25 anos non se tivera feito este traballo, agora se teña un silencio absoluto e non haxa ningunha solución. Pensan que se vai amañar só o problema? E querrán eses centros que sigan nunha rede militar e mentras non sexan eles quen solucionan non vai ter solución? Que van facer vostedes, señores concelleiros? Seguir calados non é ningunha solución. Pola nosa manda, imos a apoiar esta moción porque nestes aspectos e moitos outros, o final é defender unha escola pública. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Por parte de Ferrol en Común, ten a palabra a señora Purriños. Pois moitas grazas, moi boas tardes a todas e todos. Un especial saludo a Rocío, fíchelo estupendo, Rocío. Traer esa experiencia que ao final creo que estamos aquí para eso, para escoitar a xente coas súas necesidades, igual que a plataforma que non tiveron tanta sorte. Esperemos que ti teñas unha pouca máis, Rocío. Graciñas. Bueno, pois nada, entendemos que hoxe sí que debe de quedar claro aquí, por eso nos imos repetir un pouco na argumentación dos compañeiros propoñentes da moción, tamén a compañeira do Bloque Nacionalista Galego, que o día 12 deste mes exponse na comisión pertinente esta problemática a partir dunha compañeira do Partido Socialista, que de dos centros educativos da cidade o único que nos atopamos é unha impasibilidade ante a gravidade do problema, argumentando que a traída non era municipal e que pouco se podía facer, palabras textuais. Queremos e debemos afear que en ningún momento se lle deu a consideración oportuna. Exactamente igual que o que decía Rocío, non sei nada deste tema. Unha cousiña, Rocío, dende o Concello, a parte tamén deste lado que nos toca, tampouco sabemos nada deste tema. Simplemente un informe, pero seguimos con falta de información exactamente igual que as familias que estades preocupadas. Por outra banda, o valor paramétrico do que estábamos falando, que creo que é necesario tamén dicilo, é de 200 microgramos por litro, que é o que sería a normalidade. Estamos a falar de 905, como ben apuntou ela, que xa indica unha restricción no Saturnino Montojo, pero de 505 no Isaac Peral, donde se recomenda que as medidas correctoras sexan de rápida aplicación. Estes datos veñen sacados deste Real Decreto do 3/2023 que regula a calidade da auga. Pois sabendo que temos isto, temos que preguntarnos que medidas se realizaron neste Concello cando saliron á luz esos valores, esos datos. Pois a resposta é ningunha. Nin sequera o corte de abastecemento, que sería máis rápida e efectiva, pero tampouco intentar localizar onde está ese foco do problema ou dotar dun suministro alternativo, que tamén sería unha acción rápida e boa. Porque aínda que se alegue que a traída non é municipal, que pertence á defensa, si é obriga e competencia deste Concello o mantemento dos CEIP, así como trasladar a incidencia de maneira inmediata á Consellería de Educación. Pero as únicas accións foron soamente agardar a que se fixeran as seguintes medicións en días posteriores e ao ver que os valores tiveran unha baixada importante, considerar que xa non había case ningún tipo de perigo nin de problema. Como vemos no informe remitido pola Consellería de Sanidade, días despois, non se pode dar o problema por solucionado e comunica que se siga sin utilizar a auga para inxesta directa e que hai que investigar as causas da incidencia do Ministerio de Defensa nun prazo de 10 días. Moi cuestionable que a propia Consellería tampouco se faiga cargo directamente e tamén aproveitando a situación, un pouco nas palabras da Concellera do Bloque Nacionalista Galego, deberíamos preguntarnos se é normal que estos centros non teñan unha cometida municipal que garante o transporte da auga. A nosa pregunta e última é: en estes 10 días tampouco se vai facer efectivo o corte de suministro? Rogamos que se tome en consideración, tendo en conta que, sobre todo, no CEIP hai crianzas a partir dos 3 anos, é verdade, e de 2, porque se entran ao curso anterior non son 3, son 2, que nin sequera saben ler os cartaces informativos que se colocaron como gran medida disuasoria, que creo que foi a única. Moitas grazas. Pois moitas gracias, señora Purriños. Por parte do Goberno, ten a palabra a Concelleira de Educación. Boas tardes a todos e a todas. Moitas gracias, teniente alcalde. Entendo perfectamente a Rocío e a súa preocupación, pero eu, primeiramente, vou a dar unhas notas sobre o ferro na auga do consumo humano que están recollidas no Real Decreto 3/2023.
O ferro é un dos parámetros indicadores da calidade de auga e, como tal, nos informa sobre o estado da calidade xeral da auga e posibles problemas operacionales ou de accesibilidade. Axuda a identificar problemas que poden conducir a riscos da saúde pública ou a degradación da calidade de auga. Di que non debe superar os 200 microgramos por litro, pero o valor que non debe de pasar é dos 600 microgramos por litro. O ferro na auga non se considera un risco para a saúde. Os valores límite se establecen por razones organolépticas, non por motivos de saúde. Por iso, estes valores paramétricos da auga poden provocar unhas alteracións na auga, como pode ser coloración rojiza, sabor metálico, turbudez, aparición de sedimentos, que pode facilitar que afectan o olor e o sabor da auga. Claro que sí, que di que cando aparecen estes valores hai que tomar medidas correctivas e preventivas. Vale, pois con todo isto, dicir que nas debidas comisións, tanto do 12 e do 13 de marzo, se comunicou a todos os grupos as medidas que se estaban a tomar. Primeiramente, tomáronse as medicións tanto no IES Montoxo como no CEIP Isa Peral. No transcurso da mañana do día 12, volveuse por parte de Mafesa a realizar outra medición máis, en este caso xa o valor do ISA Peral deu un valor de 200 microgramos por litro. No IES Montoxo deu un pouquiño máis alto, 274. Esta vez se tomaron valores nas redes de que se alimenta os centros nunha villa exterior, na entrada do mesmo, dando un valor de 243, o que fai pensar que polo menos unha parte do problema pode vir ocasionado pola distribución da rede, con independencia, por suposto, dos problemas que poden existir. Seguíronse facendo medicións hasta o 25 de marzo, antes de ayer, e os niveis xa están dentro dos parámetros sin ningún tipo de risco para a saúde, que xa non era eficiente. Ben, por suposto que dende o Concello, dende Mafesa e dende a Consellería estánse a tomar as medidas oportunas no centro tamén tomáronse as medidas oportunas. A villa da Fonte está pechada con unas bridas, que era o sitio onde sí que é certo que os pequenos podería ser o sitio máis perigoso onde poderían tomar auga, está totalmente pechada, vale? Logo estamos temos unha reunión prevista tanto a AMPA como en Mafesa como eu para tranquilizar as familias e, sobre todo, dar a solución que vai tomar tanto o Concello como en Mafesa como a Xunta de Galicia. E nada máis por la miña banda. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Polo Goberno proponente ten a palabra o señor Mato. Moitas grazas, señor teniente alcalde. Señora García, ve que fácil sería para mí decir que al señor alcalde no le interesaba nada el debate y que no estaba ausente. No lo voy a hacer. Señora concelleira, eu creo que esta problemática de que vostede fala que eu quero agradecerlle que vostede aquí poña enriba da mesa pois xustamente esa información. Creo que ten que ver con algo que non ocorreu axeitadamente. Vostedes aínda non deron hoxe información ás familias, esta información que vostede a nós mesmos nos traslada. Eu creo que para evitar eses problemas dos que vostede falou, que son uns límites que se establecen na legislación de auga para consumo humán, que deixan claro que efectivamente non hai un risco grave para a saúde, salvo en casos continuados de consumo, creo que establecen uns límites que non se poden sobrepasar, nin en ningunha administración pública nin en ningures. En todo caso, eu o que plantexaba é que vostedes aborden o problema dun xeito urxente, porque é moi difícil que un cativo de 2, 3 anos saiba distinguir entre beber auga da fonte ou beber auga dun lavabo. E creo que se queremos evitar problemas no futuro, un centro público ten que ter unha conexión co abastecemento público.
Si leva 25 anos así, creo que haberá un bo momento para resolvelo. Pero é evidente que hoxe Rocío tivo que vir aquí, que lle agradezo moito que viñera hoxe a este pleno, porque evidentemente os pais e nais non teñen esta información. A nós, como concelleiros, custounos obtela. E creo que é prudente. Ese principio de prudencia sempre bo. Creo que é prudente que nese centro, pois, sinceramente, mentres eses parámetros non están de acordo coa legislación, pois a auga debería de estar pechada. Lembranse vostedes a problemática que temos periódicamente, vostedes tamén a tiveron, coa piscina de Caranza. Non ten que ver nin coa salubridade da auga, é simplemente polo uso, pola concentración e, nese caso, paralízase o emprego da propia piscina. Pois imagínese no caso de 2 centros escolares como son estes. Por lo tanto, eu creo que se teñen vostedes que plantexar máis rápido que lento, que, primeiro, teñen que darlle toda a información da que dispoñan as familias, urxente. Non podemos estar pasando 15 días aí os nenos no cole, as familias preocupadas e vostedes sin facer ningún só comunicado. E segundo, creo que de urxencia se pode facer dotar ese centro dun abastecemento, aínda que seña provisional, en tanto en cuanto pois non se busca unha solución definitiva que creo que debería de pasar porque eses 2 centros tiveran abastecemento público da rede municipal, que por outro lado está controlada periódicamente, coñecemos todos os días os controis que se fai e garantimos xa definitivamente o control da auga. Creo que iso non ten unha dificultade enorme e creo que se pode facer. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Matos. Señora López. Moitas grazas. Temos noticias destes parámetros pois non normais dende o día 10, pero realmente non sabemos dende cando está ocorrendo este problema, dende cando temos eses parámetros que son altos, sobre todo no IES. Vostede, señora concelleira, o día despois de dar esta noticia non estaba para dar esta información. Adeu ao señor Tomé. Está moi ben que agora vostede nos dé esta información tan técnica, pero vostede é a concelleira de Educación e ten que velar polo bon funcionamento dos centros. E o que está a pasar para que non haxa, para que se corte a auga nos centros, non é velar por un bo funcionamento. Cales son esas medidas oportunas? Pechar para que non se utilicen? Esa é unha medida oportuna? Bueno, a verdade, a min non me parece. Non me parece darlles unha solución nin ás crianzas, nin ás súas familias para que estén tranquilas. Volvo a repetir o que dixen na miña exposición. Vostedes non están a facer nada para dar unha solución, para que estes escolares teñan acceso á auga. Cortar non é solucionar, para que estas crianzas poidan, despois de xantar no comedor e antes de ir ás actividades extraescolares, poidan lavar a cara, lavar os dentes, lavar unhas feridas se caen, calquer cousa. Vostedes están escalados esperando a non sei que, de verdade, non sei que esperan a que pase o tempo, que solucionar, xa dixen, non se soluciona só. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señora Purriños. Moitas grazas. Bueno, creemos que se as familias estiveran tranquilas, hoxe Rocío non estaría aquí. E se queremos tranquilizar as familias, igual é un pouco tarde tamén. Hoxe é día 27. Isto foi o día 12, mañá fai 15 días. A rapazada e as crianzas seguen indo ao seu instituto, ao seu centro, sen ningunha información e coa súa botella de agua e a villa aberta. É dicir, a parte desto, que nos comentaba tamén Rocío, esa queixa, que non sabe nada. Se se quere tranquilizar as familias, eu creo que o primeiro que había que facer era ter unha comunicación con elas. Eso non se fixo, entón, se vai facer agora, creo que, bueno, pois un pouquiño tarde. Por outra banda tamén, eu supoño que vostede, señora concelleira, terá tamén o informe que se nos enviou aos grupos da oposición. Este informe marca aquí, na segunda páxina, que pon, vou non ler literalmente. No caso do CEIP, centro que o Concello ten a obriga de manter, proponse, en principio, e mentres non se determinen outros, suspender o consumo de auga, tanto para bebida como para preparación de alimentos, provendo provisionalmente de auga embotellada ao centro. E despois tamén pon aquí,
investigar a orixe da incidencia segundo os resultados obtidos, estudar as seguintes opcións: sustitución da rede interior, limpeza ou desinfección da rede, instalación ou axuste dos sistemas de tratamento e prover unha nova cometida ao centro dende a rede municipal. É dicir, non o di a oposición, creo que o está dicindo un informe, non o inventamos nós. Por outra parte, tamén lle vou a dar algún dato, como vostede nos daba. Eses 300 microgramos por litro, que é o que nos ven no Real Decreto ese do que falamos 3/2023, que regula a calidade da auga. Tamén di, e volvo a reiterar, como fixe na primeira intervención, que esas medidas, pon literalmente tamén, as medidas correctoras sexan de rápida aplicación. Os datos que vou engadir, e ao mellor son uns datos un pouco feos, vamos a chamarlle así, pero creo que tamén hai que dicilos, porque aquí parece que podemos beber placidamente, é que o exceso de ferro nas crianzas a través da auga de xeito prolongado pode almacenarse nos órganos máis importantes, sobre todo no fígado, podendo ocasionar futuros problemas e enfermidades crónicas, así como a producir trastornos gastrointestinais. Como comentaba a compañeira, como sabemos se isto non ocorreu máis veces? Tampouco sabemos. Entón, por último, creo que tamén temos que afear esa falta de información na Comisión de Educación, que non foi como punto de orde do día, e, realmente outro exemplo de a pouca importancia que se está a xestionar esta problemática, e que sí que a ten. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a concelleira de Educación e Universidade. Moi ben, moitas grazas, señor alcalde. Moi brevemente, só dous cousiñas. Ao centro ao CEIP levouse auga embotellada para a rapazada. Este goberno é un goberno unido e transversal, e aínda que eu non estuvera na Comisión de Educación, estaba o meu compañeiro, que foi o que deu resposta. Eu digo que non digo que estaba no orden do día, que contestou o meu compañeiro, o concelleiro, o señor Tome. Estamos estudiando a mellor solución posible e pronto darase conta na comisión pertinente. Moitas gracias e nada máis pola... Moitas grazas. Turno de peche, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que eu non quixera que este debate se pechara con unha cuestión estéril. A mí me gustaría que se pechara este debate con unha solución para os dous centros públicos. Eu lle pediría, señor alcalde, que colle o toro polos cornos e que se resolva este problema, de verdade. Vai a ter vostede o apoio de todos os grupos políticos, pero creo que xa sei que non se fai nun día nin en dous, pero creo que, dende logo, non pode seguir ningún día máis esa falla de información a pais e nais. A verdade é que iso non funcionou ben. Sinceramente, creo que a solución pasa porque eses dous centros se poñan o máis asiña posible con unha nova acometida que teña os controis, que seguramente o señor concelleiro de servicios xa estará estudiando, non? Para poder dotar eses dous centros deses controis, porque ninguén garante, señora concelleira, eso é certo, que isto non teña pasado anteriormente. Pode ter pasado, pero aquí estamos para buscar solucións. Eso é o que ten que facer este goberno, eso é o que lle pedimos, e a verdade é que se no fragor do debate vostede se sentiu molesta, pois pidolle disculpas, pero aquí o que se ven é a buscar unha solución para pais, nais e, sobre todo, para os nenos. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Imos a votar a moción. Votos a favor. Perdón. A moción queda rexeitada por 13 votos. No, perdón. A moción queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Hai unha solicitude de palabra de Miguel Ángel Curveira. Boas tardes. O pasado 20 de marzo, o Comité de Empresa de Navantia Ferrol presentamos unha solicitude no Concello de Ferrol facéndonos eco dunha moción xa presentada no 2019 polo entonces Comité a través do Grupo de Goberno de Ferrol en Común, que pola súa vixencia reproducimos.
A Alameda situada nas inmediacións da muralla do Estaleiro de Navantia, no tramo comprendido entre a porta principal do devandito estaleiro e o antigo acceso á Escola Obreira, constitúe un dos restos da antigua Alameda perimetral que existía como cinturón verde entre a cidade e as instalacións militares, como se pode comprobar nos distintos planos históricos existentes dende o século XVIII. No Plan Xeral de Ordenación Municipal vixente no Concello de Ferrol, aprobado o 28 de decembro de 2000, estes terreos quedaron catalogados como zona verde dentro da rede de zonas verdes e espazos libres públicos da cidade de Ferrol. Engadido a isto, o ámbito desta alameda atópase tamén dentro da zona de respecto da delimitación do Camiño Inglés e da área de rehabilitación integral xeral de Esteiro Vello desde xuño de 2015. Na actualidade, a Alameda da Escola Obreira está nun estado grave de degradación, dado o seu emprego como aparcadoiro municipal durante moitos anos, con escaso alumeado, o que incrementa a sensación de inseguridade. Todo isto acompañado pola muralla do peche perimetral do estaleiro que pecha o espazo limitando a súa amplitude visual e conformando un espazo residual dentro da cidade. Unha vez consultados os arquivos sobrantes no Concello de Ferrol en relación coa titularidade dos terreos da Alameda da antiga Escola Obreira, compróbase que a Alameda en cuestión non é de titularidade municipal, senón que os devanditos son en parte titularidade do Ministerio de Defensa. Co obxectivo, por tanto, de recuperar o noso patrimonio e dentro do proxecto de rehabilitación da Alameda de Esteiro, vinculada a un dos barrios obreiros máis antigos de Europa e un dos núcleos primixenios do que é hoxe a nosa urbe, é preciso actuar na recuperación dun espazo como a Alameda Sita en fronte da entrada da antiga Escola Obreira. Por todo o anterior, achegamos ao Concello de Ferrol esta moción cos seguintes acordos. Solicitar ao Ministerio de Defensa a cesión do espazo da Alameda da Escola Obreira para permitir os traballos que teñen o obxectivo de recuperar e conservar a devandita Alameda e así conseguir pôr en valor parte do noso patrimonio e avanzar na mellora da faciana do barrio de Esteiro. Renomear o espazo coa denominación 14 de abril, cunha actuación permanente en forma de escultura pública que conserve a memoria das persoas asasinadas pola dictadura no Asteleiro. A estes acordos, que reiteramos sometemos a votación, pese a estar xa aprobados no pleno de marzo de 2019 sen ningún voto en contra, queremos engadir, coa fin de actualizar a normativa da que dispoñemos, e para facilitar a súa execución os seguintes puntos. A tramitación desta proposta a través do Concello Sectorial de Memoria Democrática, co fin de completar os estudos dos historiadores que permitan render tributo a todas as persoas traballadoras do estaleiro represaliadas, que deron a súa vida en defensa dos valores democráticos de igualdade e liberdade. A captación de fondos a través das convocatorias da FEMP e do Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, iniciándose a tal fin un expediente dende o Departamento de Subvencións deste Concello, que reúna os requisitos necesarios para optar a ditas axudas. Moitas grazas. Moitas grazas. Para a defensa da proposta ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas a Miguel. Miguel actúa como voceiro da Comisión de Axudas ao Estudo, Ocio, Cultura e Patrimonio do Comité de Empresa de Navantia, de que en parte esta iniciativa. Nos únicamente somos os transmisores dunha iniciativa que, como ben se dixo, saben de lonxe. No ano 19, precisamente, falamos deste asunto neste pleno. Foi aprobado sen ningún voto en contra e deu lugar a un acto público de memoria nese espazo, co presidente do Comité de Navantia por aquel entón, tamén exconcelleiro Javier Galán, o alcalde por aquel entón, que era eu.
Creo que vivimos a día de hoxe un momento no que a memoria democrática está gañando espazo, creo que por sorte, por iniciativas como nomear un ministerio como Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática. Creo que hai un paso fundamental para recoñecer as vítimas do franquismo e as barbaries que se cometeron nesa ditadura. Creo que neste Concello, por iniciativa de todos os grupos, tamén tivo lugar un acto importante froito da loita de moitos cidadáns conscientes da necesidade de poñer en valor esas circunstancias no Parque Antón Varela de Canido. Creo que foi un acto significativo que deu un detonante para, entre todos os grupos, constituir ese Consello Sectorial da Memoria Democrática como un chanzo fundamental para ter un foro onde historiadores, políticos, dean pasos para recoñecer os lugares, as persoas, as organizacións que durante unha longa noite de pedra de máis de 40 anos tiveron a forza para loitar pola liberdade e pola igualdade. Eso fixeron tamén moitos traballadores do estaleiro, moitos traballadores da Bazán, que deron a súa vida, están contabilizados uns 40, na loita deses valores, que tamén máis adiante deu lugar ao nacemento das organizacións sindicais con conciencia de clase inusitada naquela época e que contribuíron á cidade que temos hoxe. Falamos moito de ilustración, de modernismo, que non digo que non haxa que falar diso, pero falamos non tanto da loita obrera que tivo lugar, que naceu dentro do estaleiro, que foi unha loita dura, unha loita con moito sufrimento, pero tamén unha loita que debe ser exemplar para os nosos mozos e mozas que seguramente moitos deles descoñecen. Esta moción pide algo sinxelo, algo que xa se fixo con outros espazos da cidade, que é recuperalo do Ministerio de Defensa. Evidentemente, gustaríanos que máis que unha cesión fose unha transmisión sen ningún tipo de custo permanente para o Concello de Ferrol, pero, bueno, todos sabemos como actúa o Ministerio de Defensa nesta cidade, por lo tanto, somos realistas. E o que queremos é que ese espazo se dignifique. Sabemos que unha parte dese espazo ten mantemento municipal e outra mantemento polo Ministerio, e así está no estado degradado que está. Foi unha lástima perder a Escola Obreira, non perdamos tamén este espazo, dignifiquemos a memoria das persoas que deron a súa vida por loitar pola democracia dende dentro do estaleiro, as súas familias, en xeral a sociedade ferrolá, que merece que eses valores da liberdade, da igualdade, da fraternidade, sigan tendo vixencia a día de hoxe, e que eses activistas, que algúns denostan, grazas a eles podemos ter xornadas de 8 horas, podemos ter convenios colectivos, podemos ter condicións dignas de traballo, e creo que repudialos nunca é algo bo, nin tampouco é sano dentro dunha democracia. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Ten agora a palabra o señor Montero. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas, e agradecer a solicitude do Comité de Empresa de Navantia. Volvemos a falar outra vez do Ministerio de Defensa e de como se ve condicionada a nosa cidade polo Estado español a través das decisións e das propiedades que ten o Ministerio de Defensa na nosa cidade. Estado español que non ten problemas en falar de incremento ás partidas para a guerra, pero que segue a non pagar €1 pola ocupación de máis do 20% do solo urbano do noso concello. Un Ministerio de Defensa que sigue a especular cos terreos do Sánchez Aguilera, construindo máis de 450 vivendas e un gran centro comercial. Un Ministerio de Defensa e un Estado que vetan permanentemente a construción civil de barcos na nosa ría. Este é o mesmo Ministerio de Defensa que ten esa zona de Alameda da antigua Escola Obreira degradada, abandonada e desatendida. Iso sí, privando do uso a veciñanza. E que fan os partidos españoles desta corporación ante o Ministerio de Defensa? Pois non pedirlle, por exemplo, que paguen as débedas que teñen con Ferrol, senón nomear almirante fillo adoptivo da cidade, dar premios a quen non paga nada, mentras aquí aos veciños e veciñas que pagan non se lles pode pagar un bus. Os veciños e veciñas lles botamos broncas e a quen non paga un peso na nosa cidade lles damos premios. Parece claro que o primeiro que debemos de facer é pedir a cesión desta Alameda ao seu lexítimo dono, a veciñanza de Ferrol,
que reverta a súa titularidade para sempre neste Concello, e facelo xa. Tamén temos claro que todos os recoñecementos que se poidan facer ás vítimas do réxime xenocida fascista son poucas. Estamos falando de unha comarca onde non houbo guerra. Dende os primeiros días, os sublevados fixéronse co poder e asesinaron e represaliaron a todo aquel quen se opuxera ou non compartira os seus obxectivos. A isto non foron alleos os traballadores da factoría, como tampouco foron as corporacións municipais, nin a veciñanza en xeral. Ninguén estaba nin está a salvo co fascismo. Xuizos sumarísimos e multitude de persoas paseadas que, aparte de ser asesinadas cruelmente, usaban para aterrorizar e atemorizar ao resto do pobo. E iso perdurou no tempo. No mesmo ano que morría na cama o asesino fascista Francisco Franco, o principal criminal, mais non o único, xa que o réximen en sí era criminal. Era asesinado a escasos metros deste concello Moncho Reboiras. O seu delito, amar o seu país e as clases traballadoras. Despois deste segundo obxectivo fundamental, recordo, reparación e dignidade, veñen outras propostas que dende o BNG creemos que teñen menos importancia. Mas parécenos ben que se pode optar a calquera tipo de fondos que o Concello tramite o expediente e que sexa necesario para tentar acadar as axudas. O que nós veríamos máis acaído é buscar un nome que reflicta a nosa realidade, un nome que claramente faga lembrar que ese espazo homenaxea os traballadores do hosteleiro asesinados nestes anos. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, efectivamente, nós imos votar favorablemente, inda que creo que hai que precisar algunha cuestión, non? Eu creo que os activistas do hosteleiro de construcción naval militar, a constructora naval naquel momento, pois efectivamente foron seguramente o xérmolo do movimento obreiro nesta comarca, non? E digo o de construcción naval militar porque, bueno, creo que non se pode coller a historia según a cada un lle pete en función de como lle pete. Pero creo que concretamente, se estamos falando desta moción, os terreos aos que vostedes fan referencia, si son os que teñen árbores plantadas e están tan mal cuidados, lamento ter que decirlles que pertenecen ao IGUS, non ao Ministerio de Defensa. A min custoume algo poder atopar esa cesión, pero lles podo casi asegurar, porque o miramos no seu momento, cando xustamente o Ministerio de Defensa a través de Navantia nos plantexou a cesión dese aparcadoiro que está xustamente detrás do muro. Había unha pequena parceliña, que é a que está xusto fronte ao que era a antigua Escola Breira, que pertenecía ao IGUS. Eu fixen referencia, creo que xa non me lembro se foi no primeiro, na segunda das mocións, que esa parcela, que ya pedimos reiteradamente ao IGUS sin resposta, principalmente para saber si podíamos facer ese mantemento donde están esas árbores que están xusto en fronte pois do muro de Navantia hoxe. Pero, en definitiva, eu creo que xustamente un pobo que non ten memoria tampouco pode aprender dos erros. E creo que é moi acaído, por outro lado, pois lembrar pois a todas aquelas persoas que traballaron arreo e que mesmo pagaron coa súa vida, aqueles activistas daquela época, dos cales somos agora, digamos, os que conseguimos disfrutar dos dereitos que eles lles custou tanto ir pouquiño a pouco conseguir, non? E, polo tanto, eu creo que, efectivamente, creo que hai que volver, reiterarlle ao IGUS que entregue eses terreos para poder facer, se non lembro mal, non sei se como parte dese proxecto do que tanto se fala, de abrir Ferrol ao mar, pois unha lembranza a todos aqueles que traballaron pola democracia,
traballaron polo movemento obreiro aqueles activistas de antaño que hoxe son os que nos permiten disfrutar a nós, moitos anos despois, dos dereitos dos que gozamos. E, polo tanto, dende o noso grupo íbamos a votar favorablemente esta moción. Moitas grazas. Ten a palabra agora a concelleira delegada de Urbanismo e Accesibilidade. Bueno, boas tardes a todos, un saúdo aos asistentes. Bueno, vou ser moi breve, porque parece que non vivimos na mesma cidade. Como saberán, mañana ven a ministra de Defensa precisamente a asinar 3 cesións para levar a cabo o proxecto de abrir Ferrol al mar. Unha desas cesións é a Alameda de Esteiro e outra o aparcadoiro de Navantia. Por tanto, esta moción non ten sentido, xa que despois de moitos anos e moito debate, este goberno foi o único en negociar co Ministerio de Defensa para a recuperación do espazo público. A Alameda de Esteiro será recuperada como zona verde, tal e como establece o Plan Xeral de Ordenación, e o aparcamento de Navantia pasará a ser un aparcadoiro público, todo isto dentro do proxecto de abrir Ferrol al mar. Só dicir que, señor Mato, creo que está confundido coa parcela e vostede estaba falando do cadro de Esteiro, non da Alameda de Esteiro, porque a Alameda de Esteiro precisamente a titularidade a ten o Ministerio de Defensa, como mañana se va a firmar a cesión, senón os abogados do Estado non poderían firmar unha cesión dunha parcela que non sea deles. E mañana mismo a ministra de Defensa a vai firmar. Entón, creo que non é do IBUS, como se está plantexando aquí. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleira. Ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas, pois alegrámonos moito que parte do contido da moción vai a ter cumprimento no día de mañá. A día de hoxe aínda non se deu cumprimento e que eso que solicitamos no 2019 que reiteramos hoxe, pois que mañá sexa efectivo e que esa cesión entre a ministra de Defensa e o Concello pois pasen eses terreos ao ámbito municipal. Polo tanto, agardamos que co seu voto favorable contribúan a esta solicitude do ano 19 do Comité de Empresa de Navantia e cando eses terreos esas xa municipais podamos dar contido o resto da moción aprobada no 19 e agardo que no día de hoxe para que ese espazo se nomee, como dicimos no punto segundo, que sea un lugar de memoria para dignificar as persoas represaliadas do franquismo, especialmente aos traballadores do estaleiro que deron a súa vida en loitar porque testeamos hoxe aquí sentados dentro dun pleno e dentro da democracia. Por lo tanto, non sabía que a ministra viña a esa cesión expresamente, pois celebrámolo e que unha vez que se dea ese paso, pois se podan dar os seguintes desta moción. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Gracias, señor alcalde. A ver, eu creo que non é problema de un cachito, de quen un cachito ou de quen outro. O Ministerio de Defensa está sempre condicionando o desenrolo da nosa cidade, non? Eu creo que o importante nesta moción, o máis importante, creo que esa praza se recupere para o Concello, se recupere para o disfrute da cidadanía e, en todo caso, se faga unha homenaxe ás vítimas do Asteleiro naquel lugar, non, que poida reivindicar que ali que poidan ter a súa homenaxe ás vítimas, como non tamén do Asteleiro. Nada máis e moitas grazas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, efectivamente, mañán lle van a ceder uns terreos ao Concello de Ferrol o Ministerio de Defensa, pero, señora concelleira, de verdade que con todo o cariño, yo digo, ten vostede profesionais no seu departamento que lle poden decir que eses terreos onde se atopa a marquesina de autobús, onde se atopan as árbores, foi cedido no seu momento a Xestur coa creación do barrio de Esteiro. Compróbeo, non vai a ser que non sei se os abogados do Estado, pero eu lle digo que alguén no seu departamento lle pode decir que nós buscamos eses terreos e mesmo cruzamos correos tamén co propio responsable do IGUS para poder facer, xa lle digo, o mantemento desa parcela. En todo caso,
como lle decía, eu creo que é importante manter dúas cousas, non? Pois esa lembranza á Escola Obreira, que dou tantos profesionais e tan vos, dos que somos herdeiros, algúns de nós, que tivemos os nosos pais, os nosos avós, traballando no asteleiro de construcción naval, e, dende logo, si mañá é posible esa asignatura, señor alcalde, é porque, xa yo volvo a lembrar, hoxe, nós temos sempre presente que o que defendemos cando estamos no goberno o defendemos cando estamos na oposición. Eso chámase coherencia. O que sexa mellor para Ferrol, por eso vai haber unha ministra dese goberno que vostedes denostan un día detrás de outro a ceder, por primeira vez, eso sí, ten razón a concelleira, o espazo público que lle corresponde á cidadanía. Vostedes non foron os primeiros, eso sabe, señora concelleira, sabe que ese proxecto pode vostede mirar na hemeroteca, xa se falou moito, hai moito tempo. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora concelleira. Bueno, dicir, eu cando cheguei busquei nos caixóns e non encontrei o proxecto de abrir Ferrol Armar e demais. Bueno, si quere, eu teño aquí la finca denominada Parcela Entrada Navantia, con código DIGENIN 15350088. Aquí está el documento del Ministerio de Defensa e aquí tes o plano da parcela de 4.479 metros a la que nos estamos referindo. O sea que a parcela, lóxicamente, aquí tienes el logo del Ministerio de Defensa, pertence ao Ministerio de Defensa e non a IBUS. Entonces, entérese do que está a falar e logo fale delo. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez, ten turno de peche. Bueno, a ver, eu creo que ás veces fai falta un pouco de humildade, porque agora dicir, non me quero sair da moción, pero bueno, dicir que son os únicos que traballaron para ter ese convenio con Defensa, creo que aquí quen gobernou nos últimos anos anteriores, do sino político que sexa, todos traballamos nun mesmo sentido, con maior ou menor acerto, pero isto é o final dun longo camiño, non quero entrar máis nese detalle. Aquí, os acordos que hai nesta moción, o primeiro acordo que é solicitar ao Ministerio de Defensa a cesión dese espazo, pois parece que mañá xa vai ter cumprimento, por tanto, nos felicitamos por iso. O segundo acordo é que ese espazo se renomee como 14 de abril, con unha actuación permanente en forma de escultura pública. É unha solicitude que xa foi levada a pleno en marzo do 19, que foi aprobada sen ningún voto en contra. E se engaden 2 puntos, que se tramite esta proposta a través do Consello Sectorial de Memoria Democrática para facer un estudo profundo das persoas que merecen ter esa lista de nomes, entrar nesa lista de nomes por ter sufrido o asasinato dunha ditadura fascista e, por último, a captación de fondos e de subvencións para ese fin. Son puntos moi concretos, non vamos a entrar máis en titularidades, en cousas similares, senón que se atenda a esta petición do Comité de Empresa de Navantia, que creo que é perfectamente compatible con todo o que se dixo aquí. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Votos a favor da proposta. Perdón, que o BNG solicitou... Dicíamos se podíamos votar por puntos. Tampouco nos extrañaría que o Ministerio de Defensa se apoderara dos terreos. Sí, non hai problema por votar. Que punto quere separar? Moi ben, votamos toda a moción menos o 2, e o 2 o votamos ao final. Votos a favor? Votos en contra? Ben, os puntos 1 ao 4, excepto 2, quedan rexeitados por 13 votos en contra e 12 a favor. O punto 2, votos a favor? En contra? O punto... Abstencións, perdón, claro, ese era o motivo. A abstención da BNG, 13 votos en contra e 9 votos a favor. Queda rexeitada a moción. Pasamos ao punto 9, volvemos ao punto 9, moción do Grupo Municipal do BNG relativo ao proxecto de urbanización da Praza Rosalía
en San Xoán. Para a defensa da proposta, ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, en primeiro lugar, quixera saudar aos veciños e veciñas de San Xoán que estoicamente levan agardando porque por parte do goberno se lle dé algún tipo de explicación diante do que ten acontecido ao longo dos últimos meses en relación cun proxecto de urbanización dun espazo que é central para o barrio, pero que tamén é fundamental para a cidade. Central para o barrio porque é un espazo que creo que si somos todas sinceros, é un espazo que está profundamente deteriorado, é un espazo que necesita unha mellora da súa accesibilidade evidente e é un espazo que para o conxunto da cidade debería significar, cando menos, un punto de encontro para o barrio e para todos e todas nós. Un espazo que a referencia, o elemento simbólico onde unha das nosas... unha das nosas referencias culturais, políticas e históricas como é Rosalía de Castro teñen a súa representatividade para a cidade de Ferrol. Por tanto, non é só un problema do deterioro da praza de Rosalía, sino que tamén é unha necesidade de dignificar ese espazo para todas e todas nós. A realidade é que esta moción podemos encadrarla tamén nos debates que tivemos previamente en este pleno municipal. Debatimos ao inicio do pleno unha liquidación do orzamento no cal contábamos con 16 millóns de euros do ano 2024 que non se tiveron gastado. Destes 16 millóns de euros hai 10 millóns que están afectados, pero hai outros 6 que non teñen unha afectación directa a ningún tipo de proxecto ou de gasto concreto. E, por tanto, parece moi obvio que ese diñeiro podería ser destinado a proxectos como pode ser a reurbanización da praza de Rosalía de Castro. E, ademais, sobre todo, si temos en conta que vostedes presentaron un orzamento no ano 2024 onde se incorporaba unha partida de 250.000 euros destinada a facer efectivo esas obras. E un mes despois de presentar ese orzamento, achegaron a este pleno municipal unha modificación dese orzamento no cal suprimían eses 250.000 euros fundamentalmente para desenvolver dous obxectivos. Primeiro, pagar traballos que estaban sin rematar, incrementos, modificacións de obras que tiñan vostedes que estaban vostedes desenvolvendo no Concello de Ferrol, é dicir, sobrecustes de obras que este Concello estaba a executar, e por outra, e como xa comentei anteriormente, pagar as festas de verán do ano 2024 que, sorprendentemente, parecía que vostedes eran incapaces de prever o inicio do ano. Por tanto, é evidente que cando vostedes consignaron eses 250.000 euros e o mes seguinte o retiraron do orzamento municipal, estaban enganando os veciños e veciños cando lles decían que durante ese ano se iba a executar que se iban a executar estes traballos. Co obxecto de, cando menos, recuperar a credibilidade que poidan ter os veciños e veciñas respecto do seu goberno local, e aínda que eso sexa por honestidade, penso que sería unha boa proposta, un bo acordo que por parte do goberno local, e tendo en conta que xa saben exactamente canto é o diñeiro do que dispoñen para incorporar o novo orzamento municipal producto do que non gastaron no ano 2024, incorporen eses importes para poder executar esta obra. Sobre todo, se temos en conta que xa conta cun proxecto para poder licitarse ese proxecto e que en escasamente uns meses podamos iniciar ese expediente de contratación. Penso que este é o mínimo que vostedes deberían facer, sobre todo tendo en conta o que ten acontecido durante o ano 2024 respecto dunha reclamación que é histórica, que non é a primeira vez que se fai e que os veciños e veciñas deste barrio levan demandando polo avanzado estado de deterioro que ten ese espazo público. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas.
Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, dar grazas aos veciños de San Xoán que agardaron pacientemente a que chegara a súa moción. Bueno, Ferrol, máis alá do barrio de Madalena, tamén existe, que moitas veces pensamos que Ferrol é únicamente o barrio de Madalena. Precisamente o barrio de San Xoán é un dos grandes esquecidos en materia de investimentos, falta de equipamentos, zonas verdes, etc. Sabemos que é unha zona moi poboada e con servizos por parte do Concello públicos, transporte público, sanitarios, etc., moi deficitarios. Eu recordo xa no ano, quizáis, 2016, visitar o seu amigo, o señor Rueda, xunto coa señora Sestallo, a falar do centro de saúde, e que o señor Rueda dicía que non o vía necesario para o barrio de San Xoán. Agora, parece que, como dixen outras intervencións, cando goberna o Partido Popular, parece que agora sí que é necesario. Tamén no servizo de transporte público, o servicio de autobuses, aquela intención de recuperar esa liña 5 de demanda histórica tampouco era posible, e agora se está prometendo algo que non se quixo facer con anterioridade. E o mesmo podemos dicir da Praza de Rosalía. A Praza de Rosalía, o proxecto, penso que naceu dun acordo orzamentario entre o Partido Socialista e Ferrol en Común, no orzamento que se aprobou. Ese proxecto vino do despacho do entón alcalde, co señor Reina, estaba perfectamente preparado para a licitación, e cando chegou este goberno, o que decidiu foi optar a unha subvención de ámbito do plan de resiliencia e recuperación, que fracasou estrepitosamente, creo recordar, e con ese motivo quedou no limbo, e agora, parece que ao presentarse esta moción sí que xa se está a prometer para o ano 26, primeira noticia que temos e que lemos nos medios de comunicación. Evidentemente imos votar a favor desta moción, creemos que é unha demanda que teña que estar cumprimentada xa hai moitos anos, e que, esperemos que se convirta en unha realidade e non agardemos o 26 para, como se di na moción, dotar de fondos ao orzamento actual para poder que esa promesa, eses anuncios, sexan firmes e palpables, nada máis. Moitas grazas, señor Reina. Bueno, moitas gracias, señor alcalde. Saudar aos veciños e veciñas de San Juan. Eu creo que quedou perfectamente explicada a legitimidade da reivindicación, a situación na que se atopaba a recuperación dunha praza que creo que todos e todas estamos de acordo en que está nunha situación lamentable, que é necesario facer unha intervención profunda na mesma, co fin de recuperala e que se convirta nun espacio público para disfrute dos cidadáns que a día de hoxe lamentablemente non é. É certo que froito deses acordos orzamentarios se redactou un proxecto, tamén é certo que cando chegou o novo goberno decidiron de maneira totalmente lexítima acometer unha serie de modificacións, pero o que é indiscutible é que o proxecto está listo. Non entendemos o motivo polo cal desapareceu a partida orzamentaria que estaba destinado á plaza. Creemos e consideramos que foi unha mala decisión intentar ligar a transformación da praza a unha posible subvención, e creemos que a única forma de que os veciños e veciñas de San Xoán poidan disfrutar antes de que remate o mandato dunha praza renovada, tal e como levan reivindicando bastantes anos, é dotar dunha partida orzamentaria con cargo ao orzamento municipal, como di a moción, no prazo de 3 meses dende o día de hoxe, para poder licitar un proxecto que xa está listo, que creo que está aprobado en Xunta de Goberno, que conta con todas as autorizacións sectoriais. Polo tanto, si teñen o interese e teñen realmente ese compromiso para cumplilo, o sea, para que a praza se leve a cabo, só teñen que dotala orzamentariamente, licitala, e así poderán cumprir algún dos compromisos que teñen coa veciñanza. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Polo Grupo Popular intervén a concelleira de Urbanismo e Accesibilidade. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno,
Eu vou ler textualmente o primeiro parágrafo da moción presentada polo BNG que din que a Praza de Rosalía en San Xoán é un espazo central deste barrio e un espacio referencial da nosa cidade. Unha praza que leva anos amosando un importante deterioro debido ás escasas intervencións que se teñen feito nela e que provocan un desgaste considerable nesta superficie. Pois ben, efectivamente, a praza atópase nesta situación debido á falta de mantenimento e de investimento neste barrio nos últimos 8 anos. A Praza de Rosalía é, sen dúbida, un espacio central no barrio de San Xoán e un punto de referencia para a cidade. Desde o inicio deste mandato, este goberno considerou unha prioridade e puxímonos en marcha para facer o traballo necesario para a súa remodelación. Non obstante, ao chegar ao goberno atopámonos cunha realidade moi diferente a que agora se intenta presentar. A única partida orzamentaria que vostedes deixaron para este proxecto foi de 50.000 euros, unha cantidade claramente insuficiente para acometer a obra. Por iso, este goberno decidiu ampliála ata os 250.000 euros, demostrando así o seu compromiso coa rehabilitación deste espacio. Pero esa partida se tivo que dar de baixa por dous motivos fundamentais. En primeiro lugar, porque o proxecto foi presentado aos fondos europeos de transición xusta, co obxectivo de obtener financiamento, e en segundo lugar, porque tivemos que facer fronte ás débedas que vostedes deixaron sen pagar en proxectos como as obras da Rúa Igrexa, San Francisco, Pardo Baixo, entre outras. En ningún momento foi destinado a festas. É dicir, que este goberno non só tivo que enfrontarse á falta de planificación e xestión de anteriores gobernos, senón que tamén tuvimos que asumir os pagos pendentes que vostedes deixaron sen atender. E agora, pretenden exixir a execución inmediata dun proxecto para que non deixaron financiamento suficiente e que, ademais, os propios veciños rexeitaron na súa forma inicial. A realidade é que este goberno traballou desde o primeiro momento en redactar un novo proxecto consensuado coa veciñanza e en buscar o financiamento necesario para executalo. Seguiremos traballando para incorporar a partida de 945.828,58 aos presupostos. Teñan claro que a Praza de Rosalía será remodelada, pero non grazas a vostedes, senón a pesar de vostedes. En canto ao compromiso con San Xoán, compre lembrar que durante os 8 anos nos que vostedes gobernaron, o único investimento que realizado neste barrio foron 365.000 euros para a urbanización da Rúa Basanta. Esa foi a súa única achega en case unha década. En contraste, este goberno puxo en marcha a maior inversión na historia recente no barrio, con un orzamento de 1.800.000 destinados ao campo de fútbol e ao local social, unha demanda histórica da veciñanza que vostedes ignoraron sistematicamente, e ademais destinamos 355.000 euros para a adquisición da parcela do novo centro de saúde, con un investimento total de 5,4 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia para a súa construción, e iso si é compromiso con San Xoán, e non discursos baleiros e oportunistas. Este goberno está a facer o que vostedes nunca fixeron, que é traballar con responsabilidade e garantir que os investimentos cheguen aos barrios que máis o demanda. O que non fixeron vostedes o fará este goberno. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno agora do grupo do BNG, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, vou intentar centrar un pouco o problema e falar do que tremos a este pleno municipal. En primeiro lugar, decir que, obviamente, nos estamos de acordo no feito de que o deterioro que ten a plaza non é recente nin é inmediato. Agora, esta vontade de querer quedarse nos 8 anos, cando vostedes gobernaron con maioría absoluta, de 2011 ao 2015, pois evidencia unha clara actitude partidista, parcial, e que o único que pretende é edulcorar o seu comportamento e a súa práctica política. Porque, claro, cando vostedes incorporan nun orzamento municipal, e neste caso, do ano 2024, 250.000 euros, e o mes de aprobar ese orzamento o retiran a través
dun expediente de modificación de crédito e agora nos veñen a decir no cal que nese expediente non existía unha consignación destinada a pagar as festas de verán do ano 2024 cando está aquí recollido en ese documento. Yo vou a ler, tranquilo, señor Rei, non lle preocupe que yo vou a ler, mire. Proposta de aprobación inicial do expediente de modificación de crédito de 53/2024. Subexpedientes de crédito número 02/2024 e número 03/2024. No número 02 incorporan vostedes a ampliación do cementerio de Catabois, institución da rede de augas interior de Fimo, instalación de luces de emerxencia da zona da piscina de Amalata, incremento do orzamento para a adquisición da bomba de calor do Teatro Jófera, aglomerado da carretera, liquidación de obra de urbanización da Rúa da Igrexa, liquidación de obras. Bueno, o que xa lle dixen, liquidacións de obras que vostedes non executaron sobre a base do que tiñan contratado e que, por tanto, había modificacións de crédito que tiñan que vostedes, modificacións do proxecto e da obra que tiñan que vostedes que pagar a través de suplementos de crédito. Participación do Club Universitario de Ferrol nas competicións das Federacións Galegas e Españolas de Baloncesto e incremento de crédito para festas, 120.000 euros, partida 051013381222609. Estas son as altas que vostedes fixeron a través deste suplemento de crédito e as baixas, entre elas, no subexpediente 03/2024, son os 250.000 euros aos que nos estamos a referir e que teñen que ver coa Praza de Rosalía. E incluso vostedes en este pleno municipal argumentaron a través da responsable da área, a señora Sanjurjo Fraga, que a Praza de Rosalía, e leo literalmente a acta do pleno, por exemplo, que xa se ten o proxecto e se sabe que os 250.000 euros que había inicialmente dotados no 21 non chegan para poder facer a obra completa, se dá de baixa. É dicir, o seu argumento foi que como vostedes non tiñan o diñeiro suficiente para facer estes traballos, daban de baixa a partida inicial que existía, cando parece que o lóxico é que se a vostedes non lles chega o diñeiro, o que fagan é incrementar ese suplemento, ese diñeiro que tiñan consignado no orzamento municipal, non suprimilo. Que argumento nos deron en aquel momento e que volven a repetir? Que se iba a facer a través dunha subvención con fondos europeos. O resultado da solicitude desa subvención é que non foron incluídos na solicitude que vostedes fixeron e que, por tanto, quedaron sin recursos para poder facelo. No momento actual, vostedes nos din que se vai facer no ano 2026. E a pregunta, e o que parece moi obvio, é que se vostedes acaban de aprobar a liquidación, se nesa liquidación tenen 16 millóns de remanente en gastos xerais que vostedes non desenvolveron no ano 2024, se deses 16 hai 10 que están afectados e teñen outra parte que está sin afectar, explíquennos por que, se teñen o proxecto, non collen unha parte deses importes e os destinan a facer estas obras. Porque creo que tendo o proxecto, se vostedes realmente se vostedes realmente teñen a intención e a vontade de facer esta obra, non sei exactamente cal é a justificación de non facer isto, únicamente por tozudez e por empecinamento por parte do seu goberno local e non asumir eses compromisos. Moitísimas grazas. Señor Suárez. Bueno, moi brevemente, dúas cousas. A primeira, comparto totalmente o dito polo señor Rivas. A primeira, vamos a ver, para abrir Ferrolomar, para a Cidade do Deporte, se dotaron fondos sen ningún problema. Esta praza se someteu á captación de fondos europeos co risco que iso conleva, é dicir, non había unha vontade real de acometela de inmediato. Iso é algo que é unha obviedade, é notorio, o proxecto existía, non se quiso licitar porque se someteu a un imponderable que é unha subvención europea, unha subvención, sí, bueno, europea, do plan de resiliencia. En segundo lugar, insisto no que levo dicindo neste pleno, é ben triste que teña que gobernar o Partido Popular para que a Xunta de Galicia faga algo por esta cidade. O centro de saúde é unha demanda que todos os alcaldes foron reiterando e que o actual presidente negou a súa necesidade, ao menos en todas as reunións que eu estiven con el,
visto que ese centro de saúde, en función das demandas usuarios que hai no Fontena Maristane, era totalmente innecesario. O mesmo que a ampliación do local de veciños, o mesmo que o campo do Sareb. Aquí a Xunta de Galicia deixou esquecida esta cidade durante 8 anos por un interese partidista e por un uso espúreo das institucións que levan facendo dende que gobernan no país. Nada máis. Moitas grazas, señor Reina. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, a ver, en primeiro lugar, eu quero incidir no tema da praza de Rosalía de Castro. Creo que a solución é ben sinxela. Si votan a favor desta moción, que creo que non ten demasiada complicación se realmente teñen vontade de facela, é tan sinxelo como votar a favor, dotar unha partida orzamentaria e licitar a obra. Porque si nos paramos a mirar as cuestións que nos trouxeron hasta aquí, falaba a concelleira de Urbanismo de que tiveron que pagar as facturas que nos deixamos sin pagar, cousa que por unha banda non é certa, e por outra banda o argumento das facturas sin pagar, a verdade é que o teñen tan manido xa que o empezaron a utilizar co orzamento do ano 23, tiñan que aprobar un orzamento de urxencia nos titulares do señor Rei Varela para poder pagar estas facturas. Despois, eu non sei se fixeron mal ese orzamento que pasou, porque tiveron que facer esta modificación da que hacía referencia ao señor Rivas para pagar as facturas, e non sei se as pagaron ou non as pagaron. Eu o que sí que teño meridianamente claro que, como recoñeceu a concelleira, había unha partida orzamentaria para o inicio, para a redacción do proxecto e o inicio da obra, que nese orzamento do 23, creo que era, incluíron a praza de Rosalía, ou no do 24, xa, a verdade é que non sei, porque como non executan ningún, porque a verdade é que das únicas obras das que poden pasear e presumir son as obras que deixamos licitadas nós. Vostedes teñen ese mérito, inaugurar as nosas obras e non conseguir ni un só euro de subvencións europeas. Entón, cando queren sacar adiante un proxecto que teñen que licitar todavía, como é abrir a cidade ao mar, porque todos eses proxectos haberá que licitalos, ou a cidade do deporte, o incluen en orzamentos e non teñen ningún problema, e cando non teñen moito interese, como creo que é este caso, o que fan é poñer excusas, como poñen excusas con isto, coa rúa do Dr. Fleming, que tamén lle deron unha volta, e con tantos proxectos que falan deles, pero non vemos ningún. A realidade, ao final, é a liquidación do orzamento. Volvemos ao punto 2, creo que era, que a liquidación do orzamento no capítulo de inversións é un 7%, estamos a falar do 24%. Non sei se chegaron ao 100% da liquidación do capítulo 6 do 23, creo que non, polo tanto cartos tiñan, no 24 cartos tiñan, no 25 cartos teñen, e o que non teñen son obras. Entón, esta que é faciliña, a ver se poden dotala de orzamento, licitala, e os veciños e veciñas, dunha vez por todas, ven esa necesidade coberta. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Ten novamente a palabra a concelleira delegada de Urbanismo. Pero, imos a ver, o sea, me van a dar vostedes leccións que invirtieron 355.000 euros en 8 anos. O sea, e deixaron 50.000 euros para a execución da obra, que con ese diñeiro, con ese importe, non chega ni para que as máquinas cubran a gasolina. O sea, alucino, señor Riva, os billetes non estaban marcados. En un suplemento de crédito de 1.569.000 euros inventa usted la asociación de partidas presupuestarias. Nada máis e moitas grazas.
Señor Rivas, ten a palabra. Espero que non sea o que creo. No, é o expediente de modificación. Non se preocupe. Creo teño unha que copia do debe ter expediente. toda a razón porque vostede creo que sabe perfectamente que non se pode destinar un crédito de investimento a pagar festas. Señor Rei, sabe o vostede e ten o expediente na O súa man. expediente teño na miña man. Entón, E se quere, discutimos do expediente. non vamos a discutir o que é evidente. Si quere fago intervir os servicios municipais para Faga que lle intervir a clarexen quen considere que non se pode oportuno. chegar a este punto. Sí, podemos chegar Ten a este vostede a punto. palabra. Mire, señor Rei, faga intervir a quen considere oportuno. Eu llevo a ler o acordo o que vostede trouxo a este pleno municipal. Aprobar inicialmente o expediente 53/2024 e modificación de créditos subexpediente 02/2024 e 03/2024 de suplemento de crédito nos termos indicados no informe proposta arriba transcrita. Si quere, volvo a ler o conxunto dos subexpedientes que vostede modificou, o subexpediente 02, ampliación do cementerio de Catabois, primeira fase, préstamo 2021, sustitución da rede de auga interior, enfimo, instalación de luces de emerxencia, incremento do orzamento para adquisición da bomba de calor do Teatro Jofre, aglomerado de carretera de Catabois, liquidación, urbanización Rua da Igrexa, liquidación, reurbanización da Rúa San Francisco, liquidación de obra cubertas pétreas de Costela de San Felipe, envolventes da Praza de España, rehabilitación integral. Bueno, isto non sei, porque isto son todas estas modificacións que fixeron vostedes de proxectos. Prórroga do contrato de mantemento de parques e xardís, incremento do orzamento para maquinaria ao cemiterio, liquidación de obras de arranxo de parque de bombeiros, 1.569.365,02. Estos son os expedientes que vostedes daban de alta, os incrementos, os suplementos que vostedes facían. No expediente 01. No segundo, partidas con baixa, as que vostedes daban de baixa para poder desenvolver todos estes traballos. Ascensor do parking do Cantón, Praza de Rosalía, investimentos en viais, ciberseguridade, maquinaria de obras, fachada, cubertas, até chegar a 1.569.365, que coincide co outro subexpediente. Continuamos, señor Rei, non se preocupe. Subexpediente 03/2024. As partidas que dan de alta, participación do Club Universitario Ferrol, 30.000 euros, incremento do crédito de festas, 120.000 euros. Propónse o financiamento, se realice con cargo remanente líquido de tesorería, 150.000 euros. O que aparece aquí. Vostedes, despois de isto, nos din, me deixa rematar, e despois vostede argumenta o que considere oportuno. Nos din, aprobar inicialmente o expediente 53/2024, incluindo estes dous subexpedientes. Votos a favor, 13 votos a favor correspondentes aos concelleiros do Grupo do Partido Popular, 9 votos en contra correspondentes aos señores concelleiros do Grupo Municipal do Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego e Ferrol en común. Este expediente que vostedes trouxeron ao pleno municipal. E este foi o acordo que vostedes adoptaron de maneira literal. En calquera caso, e para, cando menos, intentar saber se vostedes van facer algo ao respecto de todo isto ou non. Mira, a mí non me preocupa ou non me interesa a estas alturas saber se os anteriores gobernos fixeron máis ou fixeron menos. Podo lle recriminar, como lle recrimina a vostede que consigne 250.000 euros que elimina deses orzamentos municipais para solicitar unha subvención que non accede a ela. O que lle estamos traendo aquí non é unha revisión do que vostedes fixeron mal. É unha proposta para que vostedes fagan o que teñen que facer, que vostedes actúen en función dos compromisos que adquiren cos veciños e cos veciñas e que da liquidación que vostedes acaban de aprobar destinen o diñeiro necesario para facer estas obras. Ese é o acordo que lle traemos aquí. Da súa política económica creo que xa dimos conta ao longo deste pleno e creo que non é nin para tirar foguetes nin para facer moito alarde del. Pero creo que o que estamos debatindo agora é se vostedes teñen ese compromiso, tendo o proxecto, están dispostos a destinar diñeiro que lle sobra do ano pasado a facer estes traballos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Sen ánimo de abrir ningún debate, non o fago nunca, pero, xa digo, ten aí o expediente, polo tanto, os créditos
esos non se destinaron a festas, como sabe vostede perfectamente, porque non se pode facer, non sería legal facelo. Pero non diga o que queira e votamos. Non é cuestión de decir o que queira. Primeiro, é cuestión de que creo que este non é o debate fundamental do que estamos tratando aquí. Segundo, é evidente que o expediente que vostedes aproban incorpora ese incremento de festas. E terceiro, é evidente que da de baixa 250.000 euros da Praza de Rosalía. Agora ben, creo que o importante non é o que fixeron e, como digo, será o que van a facer. E se eses 200.000 euros que quitaron do orzamento os poden incorporar en menos de 3 meses para poder facer as obras, creo que estaremos todos e todas moi contentos e moi alegres de que podemos chegar a un punto de encontro para poder resolver os problemas aos veciños e veciñas, neste caso, o barrio de San Xoán. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Votos a favor da proposta. Votos en contra. A moción queda rexeitada por 13 votos en contra do Grupo do Partido Popular e 12 abstención. E 12 en favor, perdón. Pasamos ao seguinte punto, moción para amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Ten a palabra o portavoz. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Mire, traemos esta moción que xa debatimos en este pleno municipal porque creo que a actitude que vostedes están mantendo respecto da situación dunha planta de macrocelulosa como a de Altri non ten máis senso que o que aconteceu no debate anterior. A tozudez e o empeño do Partido Popular de non descabalgarse daquelas acordos ou daqueles obxectivos que persegue. 20.000 persoas se manifestaron en Palas de Rei en contra da macrocelulosa de Altri, 50.000 persoas se manifestaron o pasado domingo en A Pobra en contra da celulosa de Altri, 600 barcos se manifestaron en contra da celulosa de Altri en A Pobra, as 3 facultades de bioloxía do país se manifestaron en contra de Altri, os concellos afectados directamente de Agolada, de Toques, de Arzúa, de Melide se manifestaron en contra, os alcaldes da desembocadura do río Ulla, de Ribeira, de Boiro, da Pobra, de Rianxo se manifestaron en contra de Altri, o Centro Superior de Investigación Científica se manifestaron en contra de Altri, os patróns maiores das cofradías da Ría de Arousa se manifestaron en contra de Altri, o Audiovisual Galego se manifestou en contra de Altri nos premios Mestre Mateo, exaltos cargos do Partido Popular que estaban na dirección da Axencia Forestal Galega se manifestaron en contra de Altri e, segundo a conselleira María Xesús Lorenzana, son comunistas del siglo XXI. Ese é o resume do Partido Popular de toda esta xente. Comunistas del siglo XXI. E todo isto sobre a base de unha declaración de impacto ambiental que non ten por onde collerse. Unha declaración de impacto ambiental que non ten publicados os seus informes, unha declaración de impacto ambiental que implica ou que xustifica sobre a base de argumentos políticos que se poidan consumir 46 millóns de metros cúbicos de auga ao día e que se poidan volver a verter ao río Ulla 30 millóns de metros cúbicos de verquidos de auga ao día, pasando por unha depuradora, obviamente a unhas temperaturas altísimas, verquidos que desembocarán na Ría de Arousa e que rematarán con todas as especies que seguramente habitan a día de hoxe, mudando o hábitat natural, un proxecto que supón 1,2 millóns de toneladas de eucalipto de consumo ao ano e que vai na liña da eucaliptización permanente que o Partido Popular convertiu os bosques e os montes galegos, 1,5 millóns de metros cuadrados de uso de solo industrial cunha agresión
ambiental evidente sobre unha rede Natura que o Partido Popular modificou para excluir este espazo da zona de amortiguación da infraestructura verde, esta sí, non las sendas verdes de las que hablan vostedes en el PEMUS, unha infraestructura verde aprobada pola Xunta de Galiza e, como digo, da cal excluen este espazo con afeccións patrimoniais mesmo os camiños de Santiago e diante do cal o Partido Popular actúa exclusivamente como comercial dunha empresa portuguesa que non queren nin en Portugal. Explíquenos vostede por que o que non queren en Portugal temos que asumilo sempre os galegos. E, ademais, sobre a base da necesidade de financiación pública para poder desenvolverse. É dicir, vostedes actúan de comercial dunha empresa adaptando a legislación para que faga os informes. Remato, señor Rei, adaptando a legislación para que faga os informes a través de empresas privadas, sin ningún control dos funcionarios, que o mesmo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza está a anular o decreto que permite esta práctica que vostedes están a empregar para proxectos como o de Altri e que evidencian que estamos nunha volta ao pasado, recuperando o franquismo industrial que nos recorda a implantación de ENCE e as graves consecuencias que tivo, no seu caso, para a ría de Pontevedra e para a eucaliptización do conxunto do país e que parece que vostedes queren volver a reproducir. Xa non é unha cuestión das afeccións, remato, señor Rei, é unha cuestión de que escoiten, cando menos, a todos estes colectivos e persoas que lle están a decir que Altri non. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, pues compartindo totalmente o contido desta moción, que daremos o noso respaldo. Parece que para a Xunta de Galicia e a conselleira Ángeles Vázquez esta planta macrocelulosa non supón ningún perigo porque literalmente dixo que a xente non bebe auga do río directamente. Creo que é un argumento de peso para ser favorables a esta planta. Creo que esa declaración feita tan alegremente choca coa evidencia científica que biólogos, xente das comarcas afectadas, mariscadores, xente da que depende o seu futuro vital a non instalación desta planta, pois está en xogo. Creo que aquí se fixo un arte de birli-birloque convertindo o que era unha industria de fábrica téxtil nunha macrocelulosa similar a de ENCE que vai esgotar aínda máis os nosos recursos forestais, levándonos a un monocultivo de eucalipto que vai provocar a depredación do noso territorio, a contaminación dos nosos ríos e, por ende, o noso litoral. Creo que é de sentido común impoñerse os dictados dunha empresa que pretende establecerse no noso país a costa de subvencións e que non só en mans dunha xunta pola que non se espera, senón do Estado, está pendente que non se lle dean os fondos necesarios para o seu desenvolvemento porque non garante nin de lonxe o respecto ao medio ambiente con eses consumos abusivos de auga, de eucalipto e que van xerar un prexuizo irremediable en caso de que se instale no noso territorio. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Mato. Grazas, señor Teniente Alcalde. Pois nada, na liña parecida a que falaban os voceiros, non? A verdade é que o proxecto Altri, tal e como está concebido a data de hoxe, pois non nos gusta, non? É algo que xa vimos dicindo hai moito tempo, non? Eu creo que cando se fala de industrialización, aínda que Altri nos queda lonxe, pois temos que pensar en industrias do século XXI, en industrias que fagan compatible a... Un segundiño, señor Mato, parece que hai algún problema co sonido. Teño tanta afinidade coa construcción naval que, mire, hasta o meu micro soa como unha sirea. O que lle decía, creo que é un proxecto que non representa nin acolle o modelo de industrialización que dentro do noso partido defendemos, non? Por varios motivos. Eu creo que a industria, sen dúbida, é un sector polo que hai que apostar.
tamén en Ferrol, e aproveito para dicilo, que creo que é máis razoable apostar pola industria que apostar por facer unha cidade deportiva e ceder ya unha sociedade anónima en solo público, pero bueno, creo que este proxecto pois non resposta ao que debería de ser unha industria do século XXI no sentido de que ten que ser compatible co respeto absoluto ao medio ambiente, non? No seu momento non se dou a información suficiente como para poder facer un posicionamento, por iso todos os grupos políticos do arco parlamentario reclamamos sistemáticamente que houbera moita máis transparencia que como teñen que desenvolverse estes proxectos, non? Eu creo que tampouco axuda pois unha posición, digamos, que parece dá a entender que a propia Xunta de Galicia apadriña dende o primeiro minuto pois este tipo de intervencións tan agresivas co medio, non? Eu creo que efectivamente pode haber un interés detrás, pois que creo que compartimos todos, non? De que Galicia teña industria de transformación do sector primario, creo que iso bon, pero evidentemente o que non podemos seguir é consumindo recursos naturais, moito menos en zonas que presentan un valor ambiental tan importante como a zona de Aulloa para facer este tipo de instalacións que creo que xa no resto de Europa non respetan os mínimos ambientais que deberían de ter estas instalacións, non? Por outra parte, creo que tamén foi un erro por parte da Xunta de Galicia pois transformar o proxecto de Alti nun proxecto político, non? Parece que tampouco, alo menos na información pública ou na participación que se lle dá á cidadanía, tampouco foron consideradas pois as aportacións que legitimamente fixeron moitos cidadáns e cidadas, non? E o proxecto, ademais, tamén, como decía, ten serias dúbidas dende o punto de vista económico, en canto ao seu financiamento, porque xa dende un inicio se solicitaban fondos para facer viable pois unha macrocelulosa, como definiu recentemente a propia conselleira, non? Entón, creo que todo iso nos leva a apoiar esta moción, simplemente decir, porque hai aquí no punto 3, que nos, lle pediríamos ao Bloque Nacionalista Galego que neste punto 3 lle quereríamos presentar unha emenda de modificación. En primeiro lugar, porque o goberno que goberna hoxe España, si se caracteriza por algo, é xustamente polo respeto ao medio ambiente. En todas as políticas fixo unha aposta clara en relación coa enerxía renovable, cos proxectos respetuosos co medio, o que lle queríamos presentar pois é unha emenda de modificación, mudar ese punto 3 por un que diga exixir do Goberno do Estado o máximo cumprimento da normativa medioambiental e un seguimento riguroso da viabilidade do proxecto Altri para avaliar a posibilidade ou non de que reciba fondos europeos, manifestando a súa posición contraria e que se entreguen os fondos públicos só se cumpre en absoluto con todos os requisitos ambientais exixidos. Porque tampouco podemos compartir, señor Rivas, que as decisións políticas incumplan a normativa vixente. É dicir, por moito que nos guste ou non, os procedementos administrativos son reglados, e creo que as análisis dos proxectos teñen que facerse baixo absoluta legalidade, non? Creo que con iso, de algún xeito, pois garantizaríamos, de algunha maneira, pois o respeto coa legislación vixente. Máis nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato. Por parte do Goberno ten a palabra a súa portavoz, señora Piltain. Moitas grazas, tenente de alcalde. Boas noites xa a todos e a todas. Un saúdo moi especial aos veciños que están hoxe neste salón de plenos e aos que o están vendo dende as súas casas.
Verdadeiramente hai que ter moito valor e moi pouca vergoña para traer a pleno esta moción, unha moción chea de bulos, falsedades, mentiras e barbaridades varias. Gustaríame pensar de verdad que o traen desde o descoñecemento do tema, pero estou segura de que non é así. O caso é que traen isto seguindo as instruccións do seu partido, importándolles ben pouco o contido da moción. Pero agora eu entendo o ruido que fixeron ao pasar as eleccións. Non o comparto, pero entendo, porque imagino que foi froito da dor e do palo que levaron ao perder as eleccións autonómicas que pensaban gañar. Pero agora que xa teñen toda a información, que existen documentos técnicos que avalan a seguridade do proxecto, en todos os sentidos, que desminten todos e cada un dos bulos que vostedes contan, xa non teñen xustificación, ningunha, soamente a partidista. Acaba de aprobarse a Declaración de Impacto Ambiental, unha declaración que, a pesar do que digan vostedes, avala de maneira rigurosa, escrupulosa e veraz que o proxecto de Altri é un proxecto seguro, non soamente para o medio ambiente, senón tamén para os veciños. Han sido 34 informes os que avalan, firmados por 42 funcionarios. 42 funcionarios. De verdade van a ter a soberbia de poñer en dúbida a profesionalidade, obxectividade e compromiso destes funcionarios co seu traballo? A empresa Altri produce liocel, un tecido 100% biodegradable de alta calidade, fundamental no futuro da industria textil. Tamén xerará celulosa soluble. Ata aquí creo que todos estamos de acordo. Agora imos analizar un por un todos os bulos e mentiras que soltan alegremente por aí. Non sabían que era unha planta para a elaboración da celulosa. Pobriños meus. Resulta que as iniciativas que presentaron tanto BNG como PSOE no Parlamento nos anos 2022 e 2023 xa falaban dunha planta de elaboración de pasta soluble de papel. E recórdolles, ademais, que esta iniciativa foi apoiada por unanimidade no Parlamento. Entón dicían que era unha grande aposta económica, laboral, estratégica, pero, como digo, pasaron as eleccións e cambiaron de opinión, como xa teñen por costume. É un perigo para a saúde. Isto din porque sí, sen ningún informe de ningún técnico, de ningún médico, de nada. Sen embargo, hai moitos informes de médicos, de sanitarios, de investigadores, que dicen que non existe o menor risco para a saúde, pero vostedes insisten en que sí, porque sí. A cheminea bota fume. Non, señores, non bota fume. Bota vapor de auga, que é bastante diferente. Esta sí que é para non perder ya. Chuvia ácida. Pero que barbaridades din? De onde sacan eso da chuvia ácida? Estou segura de que, aparte de que se sabe que non usan químicos que poidan producir esta chuvia, e probablemente o señor Mato poderá confirmalo, isto é totalmente un despropósito. A auga vai estar fervendo con temperaturas por enriba dos 27 grados. A auga que vai vir de volta vai subir ao mellor uns 3 grados do que está a auga do río, soamente nos primeiros 50 metros. Que eu saiba, a auga dos ríos non está aos 24 grados, non estamos no Caribe, vivimos en Galicia. E voulles dicir algo máis. Ainda que así fora, a cantidade de auga, unha vez mezclada coa resto do río, podería subir a temperatura uns 0,05 grados. Vertidos de augas residuais, vou tentar acortar, pero son tantas as barbaridades, eucaptalización de Galicia. Pero a ver, en Galicia temos eucaliptos de sobra, non fai falla plantar máis, Impacto ecolóxico. Vaise perxudicar o encoro de Ponte de Mouros. Sí, vai haber un impacto ecolóxico, pero vai ser positivo. A empresa está obrigada a colocar vexetación de ribeira que absorbe os nutrientes e grazas a isto mellorará incluso a situación actual. Hai moitos máis. Un dos que máis me gusta é que vai ter un impacto económico desfavorable, pero isto non o comen con patatas. Coa industria vaise xenerar novos postos de traballo. Non existe, é absurdo pensar o contrario. Vanse xerar uns 2.500 postos de traballo entre directos e indirectos. E durante a construción da fábrica
Os picos estarán entre os 4.000 empregos asociados. Teñen vostedes en conta, cando falan tan melodramáticamente de bomba medioambiental, do dano que van a facer a moitos sectores da nosa sociedade galega? Comparan isto co Prestige, como xa fixeron cos pellets, e non aprenden. Esta mentira vai facer un dano irreparable ao sector agropecuario, ao sector forestal e novamente ao do mar. Por favor, pensen ben as consecuencias das burradas que din. Repito, fai moi pouquiño desancíanse en alabanzas a este proxecto. Agora están en contra da celulesa do liocel. Non sei se queren que volvan as bolsas de plástico porque realmente é isto o que está facéndose. A empresa vai a ser medioambientalmente respetuosa. Se han seguido os máis estrictos controles para asegurarse disto. A Xunta aposta polo futuro, pola industria, pois sen industria non hai progreso. O que se busca é unha Galicia máis próspera. Apoiamos e sempre apoiaremos todas as iniciativas e empresas que opten por Galicia para sentarse ao tempo que cumpren co medio ambiente. Xeran postos de traballo e riqueza e fixan poboación no rural. Moitas grazas, nada máis. Moitas grazas, señora Pieltain. Polo grupo do BNG ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu vou empezar por a proposta que nos fan desde o Partido Socialista, onde se nos solicita que se modifique o punto 3, fundamentalmente para argumentar que, bueno, en algún caso e con algunhas condicións de carácter técnico se puidera autorizar unha planta como esta. Mire, nós non podemos aceptar esta proposta, fundamentalmente, porque o problema que estamos discutindo é un problema de tipo político, non é un problema de tipo técnico. Incluso a asignación que se fai destes fondos se fai con criterios políticos, a través dos PERTES, nos cales o Consello de Ministros é quen ten a última palabra para decidir que se fai ou que non se fai con este tipo de proxectos. Por iso, creo que é importante que quede claro que o Goberno do Estado se compromete con, como decimos aquí, non traizoar os intereses do noso país e rexeitar proxectos especulativos e de espolio dos nosos recursos, que, a pesar da intervención da señora Pieltain, un colectivo numeroso de persoas está a reivindicar e por eso non podemos aceptar a súa proposta. En relación aos argumentos que expón a señora Pieltain, cando menos comentar algunhas cousas. En primeiro lugar, decir que fala dunha declaración de impacto ambiental que ten, obviamente, un fondo carácter político. Un fondo carácter político, como xa explicaba na miña primeira intervención, avala o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia cando di que as posibilidades de desenvolver informes sobre a base de empresas que, según o Partido Popular, colaboran con estas declaracións de impacto ambiental son un decreto que non ten validez porque impide que sean os funcionarios que teñan a capacidade para tomar decisións. Di a sentenza, literalmente, que estas empresas non colaboran, sino que implantan. É dicir, que están vostedes privatizando as declaracións de impacto ambiental. Decía vostede 34 informes. 34 informes que non son públicos e que, ademais, conteñen datos contraditorios. Decía que hai moitos médicos e médicas que din que non vai haber perxuizos para a saúde. Pois non sei se eses médicos e médicas en abstracto están na Facultade de Bioloxía ou non, pero as 3 facultades de Bioloxía deste país están en contra deste proxecto, igual que o están as cofrarías da ría de Arousa, as cales parece que vostede non é capaz de entender o impacto económico desfavorable que vai supoñer para todas elas. E decía vostede, por rematar, que eucaliptización de Galiza vai a supoñer un proxecto como o de Altri se Galiza xa está eucaliptizada. Neso ten razón. Neso ten moitísima razón, eucaliptizada, producto da súa práctica política e que, ademais, se negan a ampliar a moratoria para que non se poda seguir permitindo a plantación de unha especie que ocupa o 14% da superficie forestal deste país, derivada fundamentalmente ou co obxecto fundamentalmente de alimentar outra macrocelulosa como Ence, implantada
polo franquismo nos seus anos máis gloriosos e que vostedes parece que pretenden reproducir esta práctica con proxectos como esta macrocelulosa de Ence. Si vostedes non queren entender os argumentos, non nos entendan, pero cando menos escoiten a todas estas persoas, a sociedade galega, que lle está dicindo que non, que Altri, que non, que hai 60.000 persoas que lles din que non e un numeroso grupo de colectivos. A política é eso, escoitar a xente sobre as cales se toman decisións. Parece que para vostedes é o contrario, e impoñerlles as decisións para traballar ao servizo de empresas privadas como esta. Moitísimas gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez, non. Señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pues simplemente decirlle, señor Rivas, que polo menos deixenos votar por puntos, se lle parece ben, porque, bueno, eu creo que todo é matizable, xa avancei que estamos basicamente de acordo, eu creo que o tema Altri, sen dúbida ninguna, é un tema importante para Galicia, e decirlle a señora Peltain que, home, eu creo que cando un proxecto estratégico para unha comunidade autónoma ten que selo porque verdadeiramente contempla, digamos, un proxecto de país que ten un goberno, vale? Eu creo que, se falamos de industria, eu creo que podo falar algo, un pouquiño da industria. Creo que un proxecto para ser estratégico ten que basearse, sobre todo, en ter un respeto riguroso polo entorno no que se desenvolve. Lembrará vostede que ese proxecto tivo moitas mozas, algúns espazos que probablemente requiran, xa están de alguna maneira intervidos, porque o que sí que non llevou a comprar, que levo moitos anos neste sector, é que as industrias non teñen un impacto ambiental. Eso non yo compro. Normalmente non milloran os espazos. Galicia, despois da súa política de moitos anos en materia industrial, está asolagada de polígonos industriais baleiros. Por certo, si en vez de estar falando de Altri estiveramos a falar dos polígonos industriais de Ferrol, pois lle volvo a lembrar, o millor facíamos un millor favor aportando a esta cidade o primeiro chan industrial para poder implantar algunha industria que desexara estar na nosa cidade, non? Pero eu creo que, claro, agora o que hai que verdadeiramente é tomar un posicionamento político. Ese é o proxecto que ten o goberno galego para Galicia. Eu creo que debería de basearse nun respeto escrupuloso ao entorno, porque creo que sobran exemplos de planificacións non ben desenvolvidas que o que conseguiron é que algúns lugares da nosa comunidade autónoma seguramente sexan hoxe irrecoñecibles, non? Pense vostede a diferencia que hai entre os povos mariñeiros da Costa da Morte, non? E o que vostede pode ver, por exemplo, en rexións como Euskadi ou Cantabria, que son bastante máis respetuosas que a nosa, non? Eu creo que eso se ten que acabar. Non pode ser, non debería de ir da man o desenvolvemento industrial coa, digamos, diminución dos recursos naturais, especialmente paisaxísticos, ou incluso sembrar unha sombra de dúbida pois entre sectores productivos tan importantes como o marisqueiro. Dende logo, nós vamos a apostar sempre pola industria, pero, eso sí, vamos a apostar sempre pola industria cando cumpla os parámetros máis escrupulosos de protección ambiental e, dende logo, non supoña riscos para sectores tan amplios da población. Unha última cuestión. Creo que en política tan importante é facer como escoitar. Creo que o goberno galego estou seguro de que está escoitando. Despois fará o que queira, pero estou seguro de que, señora Peltain, non tomou pois ese pronunciamento público que ocorreu hai poucos días como se non pasara nada. Mais nada, moitas grazas. Señor Mato, señora Peltain. Moitas grazas, señor alcalde.
Señor Rivas, é moi triste que teñan que recurrir ao ataque sen sentido, sen chicha, que xustifique nada do que din, pero claro, é que non teñen argumentos veraces aos que agarrarse. Eu levo moi pouco tempo en política, ten razón, señor Mato, gústame que, quero dicir, en comparación con todos vostedes, gústame que me comenten as cousas como as comentan, pero que sí teño claro é que non todo vale en política. Iso o dixeron varias veces vostedes, eu o creo ferventemente. Vanse cargar coas mentiras e bulos que se están dicindo alegremente a vida e a economía de moita xente. Invítolles a pensar antes de falar. 34 informes de 42 funcionarios. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Breve turno de peche, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Miren, remato facéndolles mención a un colectivo, a unha asociación que ten sede nesta cidade, a Sociedade Galega de Historia Natural. Denunciou a exención, a supresión da protección que este espazo tiña na infraestructura, no plan de infraestructura verde desenvolvido pola Xunta de Galiza. A Sociedade Galega de Historia Natural se suma a todos estes colectivos que están a denunciar os impactos medioambientais que vai a supoñer a implantación desta macrocelulosa. Despois de que vostedes privatizasen a emisión deses informes ademais que non son públicos, despois de que vostedes neguen as consecuencias medioambientais e económicas deste proxecto, despois de declarar este proxecto como estratégico, fundamentalmente para evitar o control municipal, para poder asignarlle fondos de maneira directa, sin concorrencia competitiva, para tramitalo pola vía de urxencia e permitindo que se eses informes non se emiten no prazo que teñen asignado, se poida aprobar a través da vía do silencio administrativo. Xa non lles pido que cumpran coas mínimas normas que existen para dar trámite a estes proxectos. O único que lles pedimos é que escoiten ao pobo galego que lles está dicindo que altri non. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Imos votar a moción. Votos a favor. Perdón. Ponga a solicitud de votación por puntos, o punto 3. Sí. Non? No punto 3 o noso grupo vai abster, no resto votamos favorablemente. Moi ben, pois votamos todos os puntos menos o 3. Votos a favor. Votos en contra. Os puntos 1, 2, 4 e 5 quedan rexeitados por 13 votos en contra e 12 a favor. E punto 3, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, o punto 3 queda rexeitado por 13 votos en contra, 7 abstencións e 5 votos a favor. Imos xa coa última moción, xa é unha forma de falar. Moción de Ferrol en Común para a mellora das prazas de aparcamento accesible no Concello de Ferrol. Polo grupo propoñente ten a palabra o seu portavoz, o señor Suárez. Moitas grazas ás persoas que veñen escoitar esta moción. Disculpar que non a teñamos presentado antes para evitarlles pasar por todo este calvario de 4 horas e pico, pero bueno, o pleno de Ferrol é así. Esta moción é unha moción moi sinxela, con unha intención do que creo que os partidos políticos deben facer, que é representar a cidadanía e buscar mellora na súa calidade de vida diaria. En este caso, o que nos atinxe, algo que nos preocupa especialmente, é a accesibilidade. Ferrol en Común é unha forza moi sensible coa accesibilidade do Concello de Ferrol, con un urbanismo cun carácter máis social, máis centrado nas persoas, e, de feito, non é a primeira moción que traemos aquí con esta materia. Houve mocións aprobadas neste pleno nas que se falaba do ascensor do Cantón, que todos votamos favorablemente para que estivese dotado ese aparcadoiro, e que, como a Praza de Rosalía, desapareceu misteriosamente dos orzamentos e xa non vai ser executado. Tamén todos votamos favorablemente dotar unha partida de 500.000 euros para accesibilidade nos orzamentos municipais, que tampouco se executa, e tamén continuar coas fases de pasos de peóns accesibles no Concello que faciliten a mobilidade
de persoas con especial dificultade, estamos anclados nesa fase quinta, renunciando á súa execución e elaborando un proxecto sin data concreta. Creo que hai unha ralentización das políticas favorables a esta accesibilidade por parte do actual goberno, xa non digamos esa ordenanza de accesibilidade que debe rexir calquera política en materia de obra pública ou privada dentro do Concello, que quedou nun caixón nada menos que dende o ano 2017. Creo que é importante darles impulso, pero máis alá diso, fora destas consideracións xerais, traemos aquí a este pleno unha moción cunha proposta moi concreta. Creo que todos e todas os aquí presentes puderon estes días velo nos medios de comunicación, a obsolescencia das actuais prazas de aparcamento para os vehículos que teñen transporte para persoas con mobilidade reducida, non se adaptan á evolución da técnica, de tecnoloxía, dos actuais rampas que teñen eses vehículos. Por lo tanto, ese espazo que legalmente é imperativo d'1,5 metro detrás das prazas de aparcadoiro para persoas con mobilidade reducida é totalmente insuficiente. O que pedimos é algo tan simple como aumentar a 2 metros para que esas persoas podan descender sen poñer en risco a súa seguridade persoal dos seus vehículos. E non só iso, senón que, como comprobamos na bella rúa do Teatro Jofre, moitas veces poden descender desas plataformas e non acceder á bella rúa porque non existe ninguna rampa de acceso, nin están contiguas a ningún paso de peóns. Por lo tanto, as cuestións que se pretenden nesta moción é moi sinxelo, é que todas as prazas de aparcadoiro de mobilidade reducida sigan a mesma liña que se fixo en Esteiro, porque foi grazas á colaboración destas entidades que se fixo así. É dicir, que teñen unha parte traseira de 2 metros, que conten cunha rampa de acceso á bella rúa, ou ben que estean próximas a un paso de peóns para facilitar a baixada dos vehículos, e cun desaugamento para evitar o apozamento da auga. É algo moi simple, moi sinxelo, pero que non debemos esperar a que se urbanice unha rúa para acometelo. Unha de cada 40 prazas de aparcamento, según a normativa, deben ser reservadas para este fin, e creemos que debe actuarse en toda a cidade. Sabemos que están agora nunha fase de pintado destas zonas de aparcamento, e que é mellor momento para dar cumprimento ao que se solicita, que se comentei a concelleira responsable do ramo na comisión oportuna, e de paso que demos un paso máis e que esta ordenanza de accesibilidade sexa unha realidade. Nada máis, agradecer novamente tanto a José do Grupo de Biodiversidade Funcional pola súa paciencia e a Ramón de ASCM por estar tamén aquí presentes, agardando que por unanimidade podamos polo menos unha vez entendernos dentro deste pleno. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. No mes de novembro, como dicía o señor Suárez, falábamos de mobilidade. Neste pleno voltamos a falar de mobilidade e supoño que dentro de un par de plenos volveremos a falar de mobilidade. Supoño que isto terá moito que ver con que somos unha das cidades máis atrasadas no tema da mobilidade, non? Hoxe ven esta moción, trae cuestións diferentes á moción de hai 2 meses. Que pasa? Que a moción de hai 2 meses tampouco se cumpriu. Como dicía o señor Suárez, e como ven a moción, o aparcadoiro do Cantón parece unha cousa increíble que no pleno ano 2025 sigamos sin ter un aparcadoiro, sin ter ascensor, non? Como tamén dicíamos naquela moción nós, hai edificios municipais, como pode ser o antigo hospicio, que non funciona o elevador, a xente xa nesta cidade ten poucos espazos para poder facer actos, e os poucos que hai non funcionan. Non funciona o elevador e non se fai nada. Que fai este goberno? Nada. Na avenida de Esteiro tamén dicíamos que non se pode poñer unha parada de bus á mesma altura que as paradas estas de xente con... das paradas estas... das pasadas accesibles, porque que pasa? A xente cando quere ir ao bus, ou se alguén ten accesibilidade reducida, cando quere entrar no bus ten que pasar polo medio dos coches. Tampouco se fixo nada. Ata vostedes puxeron na parada esta nova de bus de Ferrol Vello, a puxeron derriba dunha parada de mobilidade reducida, nin a repuxeron tampouco. Pero que podemos esperar dun goberno que presenta no PEMUS como un PEMUS como que presenta? Pouco se vai avanzar co PP en mobilidade urbana sostible.
Son un goberno que segue a renunciar a exercer as súas competencias no transporte metropolitano, entón que planificación poden ofrecer? Nada, só poden ofrecer algúns parches. Un goberno que se carga as zonas peonís, que mete coches no centro da cidade, seguen vostedes coas mesmas medidas que se aplicaban nos anos 80, un goberno que aínda non ten zonas de baixas emisións, un goberno que segue apostando polo centro da Madalena, polas beirarrúas e non polas rúas de plataforma única, un goberno que sube a velocidade na cidade, cambia o empedrado por cemento e asfalto. Que poden ofrecer vostedes de mobilidade? Pois nada, esta cidade. O peor non é que vostedes non saiban, o peor é que non queren saber tampouco, porque sería tan fácil como mirar o que fan o resto de cidades que van máis avanzadas neste tema e intentar implantar algunhas aquí, non? En canto aos puntos da moción que presenta Ferrol en Común, parecen, como dice o seu voceiro, sinxelos. O tema de elaboración e execución dun proxecto integral de plazas de mobilidade reducida, entendemos que eso o que ten que facer o goberno é poñerse a traballar niso. Dende o BNG tamén vemos positivo contar cunha ordenanza de mobilidade que, de estar ben feita, deber axudar, mas non é unha ordenanza, mas con unha ordenanza soa non chega, non? Por exemplo, de pouco valería ter unha ordenanza que poida regular a limitación de velocidade nas rúas de plataforma única se despois esta cidade non existe este tipo de vías, non? Imos votar a favor, grazas e nada máis. Moitas grazas, señor Montero. Señor Reina. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, saudar aos representantes das entidades impulsoras desta moción, que, vamos, pola nosa banda, creemos que é unha moción ben sinxela, quedou perfectamente explicada, e o único que se pretende con ela é garantizar a autonomía que permite ás persoas con mobilidade reducida poder disfrutar da cidade igual que as persoas que non teñen mobilidade reducida. Se está solicitando que se adapten as paradas, creo que eso é absolutamente razoable, e se está solicitando a elaboración dunha ordenanza de accesibilidade. Creo que non debería haber debate nestes puntos, estou convencido de que esta moción podrá sair adiante por unanimidade. Creo que, como comentaba antes, ao marxen de aprobar mocións, temos que empezar a avanzar neste sentido, que se teñen que empezar a materializar as propostas que se están traendo aos plenos, porque realmente isto creo que pouco debate debe ter. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Boas noites de novo. Únome a ese agradecemento a José pola súa paciencia. Sei que os plenos son largos e levan moito tempo aquí. Vou ser moi breve. Non podemos estar máis de acordo en que as cidades deben ser espacios seguros para todos e garantir a accesibilidade debe ser unha das nosas prioridades, posto que é un dereito fundamental. Debemos construir entornos inclusivos onde cada persoa, sen importar as súas capacidades, poida moverse con liberdade e autonomía. Unha sociedade accesible e unha sociedade máis xusta. E por iso, dende o Concello, estánse a desenvolver actuacións que nos leven hasta esta tan deseada cidade accesible. Como se di na propia moción, queda moito camiño por percorrer, pero non porque vayamos nosotros despacio, senón porque a situación de abandono de Ferrol ao longo dos anos fai que os esforzos e o traballo para conseguir esta tan ansiada accesibilidade sexan máis complexos do que deberían ser. Aínda así, poden estar seguros de que se está traballando para conseguilo e por iso adianto que imos dar o noso voto favorable a esta moción porque toda iniciativa que mellore a vida dos nosos veciños sempre será benvida. Moitas grazas. Moitas grazas. Eu creo que xa podíamos, non? Vai haber unha segunda volta. Moi ben. Vostede peche, por si acaso, señor Suárez. Bueno, quero agradecer o voto favorable de todos os grupos, agradecer a iniciativa das entidades que fixeron posible esta moción, especialmente de José, que foi o que de Pepe, que foi o que nos ensinou in situ
as dificultades que tiña, dende logo non chega con levantar a man. Eu creo que esperemos que nos vindeiros meses e senón semanas, incluso, isto sexa unha realidade palpable e non teñamos que volver dentro de 2 meses con este tema ao pleno. Nada máis, moitas grazas. Casi parecía que pechaba o señor Suárez. Nada, Señor Montero, peche vostede, entón. Un pouco na línea del, non? É positivo que todos votemos a favor, pero o que é máis positivo é facer algo para arranxar o tema, non? A moción é aprobada por unanimidade. O Grupo Socialista, a primeira sobre depuración de augas. Ten a palabra o señor Mato. Gracias, señor alcalde. Pois nada, un pouco pedir a información, porque, bueno, temos que reclamar aquí neste pleno, non? Como sabe, señor alcalde, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia recoñeceu en febreiro do 2023 que o Concello de Narón ten que aboar ao Concello de Ferrol as cantidades correspondentes pola xestión do sistema de saneamento, recoñecendo así unha débeda histórica que reclamamos sistemáticamente ás arcas municipais e, por tanto, que lle corresponde á cidadanía ferrolá. A pesar da firmeza desa sentenza, a veciñanza de Ferrol sufriu hai pouco un incremento na taxa de auga dun 40%, mentras que non consta que o goberno municipal, ou polo menos a nos non nos consta, este a exercer a presión necesaria para garantir o cumprimento desa obriga por parte do Concello de Narón. No mes de febreiro de 2024, ambos concellos solicitaron conxuntamente a suspensión do procedemento xudicial por un período de 60 días. No mes de febreiro de 2024, co obxectivo de explorar unha vía de solución extraxudicial. Con todo, xa transcurriu ampliamente ese prazo e non se fixo pública ningunha información sobre os avances nin sobre o estado das negociacións, o que xera unha preocupante opacidade nun asunto de gran relevancia económica e política. Nese contexto, gustaríanos saber se é intención do Goberno municipal entregar á Xunta de Galicia a xestión do sistema de depuración de augas residuais, porque outra explicación eu non lle vexo. Actualmente, en Mas de Mafesa. Dada a falta de transparencia que o seu goberno exerce nesta materia, señor alcalde, que eu ya pedín reiteradas veces, tanto nas comisións como neste propio pleno, quería saber se ten o goberno municipal previsto entregarlle á Xunta de Galicia a xestión do sistema de depuración de auga. Señor alcalde. Vai dar contestación ao tenente alcalde. Pois moitas gracias, alcalde. Señor Mato, moi brevemente, ben sabe que o Concello de Ferrol está a facer no que está na súa man, que tamén sabe vostede que hai un convenio vixente, que as 3 administracións están traballando para ese novo modelo de xestión para os próximos anos. Moitas grazas. Hai outra pregunta de oportunidades de financiamento. Vai a formular o señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, vaya por diante que hoxe na Comisión de Participación se dou resposta a esta pregunta, pero como, bueno, este órgano donde se informa a cidadanía, nos gustaría ter esa mesma resposta aquí. A cidade de Ferrol atópase nun momento clave para avanzar cara a un modelo urbán máis sostenible, accesible e adaptado aos retos do cambio climático. A transformación da Avenida das Pías, impulsada polo anterior goberno municipal e financiada con fondos europeos, é un claro exemplo do impacto positivo que este tipo de investimentos teñen na mellora da calidade de vida da veciñanza. No marco das políticas de renaturalización urbana e infraestructuras verdes, a Fundación Biodiversidade, dependente do Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, abriu recentemente unha convocatoria de axudas destinadas a financiar proxectos que impulsen a recuperación de espacios naturais e mobilidade sostible e a adaptación ao cambio climático. O Grupo Municipal Socialista considera que esta convocatoria era unha oportunidade estratégica para seguir avanzando na transformación urbana iniciada coas obras de As Pías.
Propostas como a creación dun corredor verde que conecte as Pías, o Montón e o Paseo Marítimo de Caranza ou a aposta por unha EDUSI no barrio do Ensanche poderían ter encaixado perfectamente neste marco de financiamento. Sin embargo, a escasos días de pechar o prazo, non houbo por parte do Goberno, un prazo que terminou o 27 de febreiro, non houbo por parte do Goberno municipal ningún anuncio nin información pública sobre a presentación de proxectos. Tendo en conta que o prazo para solicitar estas axudas, como decía, terminou o 27 de febreiro, e que Ferrol cumpre cos requisitos da convocatoria, pode explicar ao Goberno municipal se presentou algunha solicitude e, en caso de non facelo, por que motivo renunciou a unha oportunidade de financiamento que podería supoñer entre 2,5 e 3,5 millóns de euros para seguir avanzando na transformación urbana e sostible da cidade? Moitas grazas. Dalle contestación ao tenente alcalde. Pois moitas gracias novamente, alcalde. Como ben dixo o señor Fernández Beceiro, esta pregunta foi contestada na comisión desta mañá. Efectivamente, pois non accedimos a esta subvención, a estes fondos, porque efectivamente, señor Fernández, cando chegamos ao goberno non tiñamos ningún documento técnico elaborado, pero non lle quepa ningunha dúbida que estamos a traballar nelo, por exemplo, a través do plan de mobilidade que xa coñecen vostedes e, polo tanto, imos seguir avanzando na transformación urbana e sostible da cidade. Moitas grazas, pois rematados os asuntos da... Sí, señor Mato. Sí, señor alcalde, queríalle facer un rogo. E que, por favor, nos conteste as preguntas que lles facemos, porque senón, xa lle avanzo, remitirei sistemáticamente estas preguntas a quen poda solicitar esa información. Para facer o noso traballo de oposición necesitamos saber. E acabo de facer unha pregunta moi clara, non me respostaron. Creo que as preguntas foron contestadas, non? Non me contestaron nada. Eu lle preguntei en que estado se atopa o expediente do saneamento entre Ferrol e Narón. Non se preocupe. Non preguntou eso, a pregunta era textual e contestouse textualmente. Pero bueno, non se preocupe. Eu xa lle digo, se quere algunha aclaración a maiores... Non é a miña intención facerlle máis difícil o traballo, pero que levo máis dun ano preguntando por este asunto e a verdade é que é frustrante estar neste pleno e non ter resposta. Máis nada. Xa digo, creo que hai instrumentos de contestación a todos os membros da corporación nas comisións informativas que creo que duran como non duraron nunca nesta casa, que poderíamos establecer, e calquera outro instrumento, como saben, que teñen a seu alcance ou poden utilizar, estaremos encantados de darlle trámite. Moitas gracias a todos e a todas, se levanta a sesión.